inicial correspondente ao mes de abril. Comenzando por o primeiro do día, que a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o 26 de marzo de 2024. Alguna cuestión da acta? Votamos. Votos emitidos 25, a favor 25, non hai votos que non tenéis, entón queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que proposta de aprobación se procede da terceira cadena ao convenio administrativo de cooperación entre a Institución Provincial de Lugo e o Concello de Cervantes para a execución dos fins comuns consistentes na construcción dun centro de atención a persoas maiores, residencia de terceira grade no municipio de Cervantes. Está claro. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Paco Lombardo e don José María Fernández Vázquez, membros do Grupo Provincial Popular, acorde caminar favorablemente a proposta presentada e elevar ao Pleno para a súa aprobación e posterior. Gracias, señor secretario. Para as opiniones da iniciativa, ten a palabra o doctor Moreno. Moi bon día, señor presidente, señoras e señores deputados, medios de comunicación. Desde logo, vou a tratar de ser breve a hora de explicar esta proposta, creo que é bastante clara, pero non por ser breve se lle pode quitar a importancia que ten este paso que damos hoxe aquí. Quero agradecer tamén a implicación do Servicio de Benestar e de toda a xente que traballa nel, porque, gracias a eso, a iniciativa do propio alcalde de Cervantes e parte do equipo de goberno que hoxe nos acompaña, hoxe se dá un paso importante para a posta en marcha do Centro de Atención a Maiores de Cervantes, despois de moito traballo, de moita búsqueda por parte do Concello, despois dos informes de viabilidade axeitados, por fin temos unha parcela que se adapta para a construcción do Centro de Atención a Maiores. Creo que é unha boa noticia, esta é a proposta que se trae hoxe aquí, xunto ca reanalización tamén solicitada polo propio Concello de Cervantes para facer fronte ás necesidades que van tendo, pois se lle acepta tamén respetando a súa autonomía local, e dende logo, pois, creo que é unha boa nova para o Concello de Cervantes ter xa unha ubicación fixa, adquirida polo propio Concello de Cervantes e cedida á Deputación de Lugo para poder proceder á redacción do proxecto. Consta dun informe de viabilidade positivo, urbanístico, é certo que houve que esperar a aprobación do plan xeral para verificar que esa finca servía. En este caso, pues, creo que estamos en hora boa, ademais, en cuestión de un mes, un menos, incluso un mes, para atrás, vimos como se ponía en marcha as obras da residencia de Fora de Torelló e, ademais, se daba de inicio para poñer en marcha para que abrir definitivamente tamén a residencia de maiores de Cervantes. Isto demostra que mentre uns pagan, outros que avalamos. Así que, pois, de entrada, nada máis. Muchas gracias. Por lo que comprarte la palabra de doctor Emilio. Muchas gracias, presidente. Bueno, pues agradecemos a brevidade do señor Rivera, sobre todo, o haya ser verdad, o haya ser cumpla, que non é posible que podamos ver pues, esa primeira pedra posta na residencia de Cervantes, pero o certo é que levamos moito tempo agarrando, desde as vísperas das eleccións municipais do ano 2019. Casualidade, probablemente, non vou a ser mal pensado neste aspecto, pero bueno, casualmente aprobaron o 20 de maio, cando as eleccións eran 9 días despois, por lo que fose, se le digo casualidade, pero 5 anos despois siguen sin estar arrancando ese proxecto. Fixeron falta, como ben sabe, 3 adendas a este convenio, fixeron falta reestudiar en varias ocasións as mesmas parcelas, estas que non valían antes, e que agora se valen, entendemos que polo medio foi esas modificacións urbanísticas precisas, pero bueno, en tal caso, 5 anos simplemente para escoller a parcela. A ver, canto tardan ahora en construirla, porque se nos vamos a exemplos como que acaba de citar a Poblado do Llon, pois tamén hai que armarse de paciencia. Por certo, desde que esta parcela é viable urbanísticamente xa pasaron uns anos, desde a aprobación do PSOE, non sei que fixeron neste tempo. Bueno, tampouco se molestaron en estudar alternativas para reducir este plazo de 5 anos, como por exemplo que lle propuxemos de empregar a escola
se aprobado un inmueble que está actualmente, como pensaban, sin uso, y que tenía unha ubicación realmente boa para este uso, pero que probablemente a súa viabilidade se permitiu ni sequera estudiar esa opción ni a súa viabilidade. Pero xa le digo que o vaya saia adiante, o vaya realizamos o antes posible. Creo que resumía moi ben no seu lema de campaña. Desta vai, pois desta non foi, pero a ver se a residencia sí que vai, pois esa é verdade. Pero a verdade é que digamos moito, porque claro, se nos ponemos a ver a situación de outros convenios que teñen por aí asinados, pois non é moi alentador, porque poderían explicar que a Fogoso do Cabrel por que leva esperando máis de 6 anos pola súa residencia, ou a Burol, ou a Pantón, ou a Porto Marín, ou a mesma Pobla do Coño, que, como digo, a quinta foi a vencida na súa desobligación. Parece que agora hai algo máis aí traballando. Esperemos que se termine ahora sin máis incidencias. Pero aquí os convenios desta Diputación non son garantía de nada. Le digo, acabo de enumerar unha serie de exemplos nos que ter un convenio con vostedes é papel mollado. Podemos decir que minten os veciños a diario, pero igual esta palabra lle soana moi forte e prefiren cambiaron de opinión. Creo que o pseudónimo ou o sinónimo que utilizan agora para de mentiras. Cambian de opinión en moitas cousas, como cambiaron de opinión en Becerreá, algo que lles expliquen tamén que isto salga hacia adiante. Non sei se lles deixaron pasar hoxe os veciños de Becerreá, que cruceime con eles ahora na entrada. Non sei se hoxe tiveron a ben permitirlles o acceso a este edificio público e este salón de plenos público ou lles puxeron algún problema para entrar como en outras ocasións. Se están aquí, aí, e lles permitiron ou lles deron orden os gardas de seguridade desta Diputación de que lles permitisen o acceso a este salón de plenos público, pois doulles a benvida. Se non lles deixaron pasar, pois terán que explicar por que non deixan escoitar o que pasa neste salón de plenos os veciños desta provincia. Pero, bueno, o caso é que, centrándonos, por exemplo, na residencia de Becerreá, é chamativo que leve máis de 2 anos rematada o seu inmoble, sin poñela en funcionamento. É chamativo que o señor Rivera, neste salón de plenos, dixera en varias ocasións que a cometida xa estaba feita dende hai anos e que agora nos encontremos con que todavía non está e que xa está encargada e que estará nunhas semanas. Ou mentían antes ou minten agora, pero en tal caso cambiaban de opinión de forma habitual. A realidade é que sigue pechado, a realidade é que, nunha xunta de goberno, como acaba de decir o señor Rivera fai uns días, non sabemos se para ter unha ferramenta legal para defenderse no xulgado en caso de que prospera a denuncia presentada ou que anunciou o alcalde de Becerreá que vai a presentar, ou ben sexa para intentar enganar aos vecinos outra vez. A realidade é que o que aprobaron na Xunta de Goberno non é máis que papel mollado, porque nin se fala da contratación do mobiliario, nin se fala da acometida tal, nin hai datas, nin hai contratación de personal, nin hai absolutamente nada máis que unha declaración de boas intencións como a que levan feito dende fai anos en Becerreá e en moitos outros sitios da provincia que xa enumerei e que a realidade é que non hai nada. Por iso, dende o Partido Popular votaremos a favor hoxe desta adenda, damos a benvida, pero a ver se é verdade e desta vai. Moitas gracias. Señor Rivera, segundo turno. Bueno, moi ben. Me sorprende sempre a capacidade que ten o señor Ameijide para mentir deliberadamente. Pero eu eso, por o menos, non lle vou a permitir, porque co tema de Becerreá non é preciso, non se entera, non di a verdade, e aquí nunca se dixo que a cometida estaba feita, señora Meijide. E máis, aquí se dixo que no caso de Becerreá a cometida dependía da suministradora eléctrica. Pero, bueno, supoño que vostedes non entenderá, porque en 15 anos que levan política, máis ou menos que a mí nunca moveu un papel de xestión. Todo é para embarrar. E voulle dicir unha cousa, por ser peor persona non vai a ser mellor político, señor Ameijide. Por tratar de facer o que lle di a súa secretaria provincial a pies juntillas, non vai a ser mellor persoa. O que temos aquí é un gran paso adiante, o que temos aquí é un novo paso adiante que vostedes non lles gusta, no fondo, porque aquí a xente hai que dicirlle a verdade. O Partido Popular tira piedras con de a man, utiliza a certos colectivos para arroxalos contra nós, pero a realidade é que nos ven a pedindo a nós prisa
E vostede que de Lugo sabe cantos anos tardou a Fundación da Amancio Ortega, unha fundación privada, en construir a residencia. Non se acorda, verdad? Bueno, pois vaya por ali que ainda está sin abrir, Ainda está sin abrir. O sea que, bueno, dar aquí leccións cando temos 10 residencias construídas, 9 abertas, unha en trámites para a súa apertura e outras 3 en construcción. Sí, pode ir, señora Carmen José, non vaya solo a embarrar, poden ir. Eso molestalles, que haxa 13. E o próximo día iba a traerlles un mural que teño ali no meu despacho, que é bastante significativo de todo o que leva feito esta institución e do que estou moi orgulloso. E vostedes tamén deberían de estar, porque en apenas 4 anos se abriron 6 residencias, temos 9 abertas, e a Xunta de Galicia, que é o que pode demostrar? Nada. Que hai unha fundación privada que vai a xestionar os cartos de todos nunha residencia con fondos privados tamén. É dicir, vamos a destinar os cartos públicos a que unha fundación privada concerte prazas públicas. Eso é o que pasa. Pero, bueno, eu reconozco que non lles vai de todo mal. Xeneran un relato falso, poñen os veciños alértanos de situacións, pero, bueno, creo que os veciños, ao final, se vostedes están na oposición é por algo. Despois de 15 anos siguen aí, pois será porque ven que por moita crítica discurso baleiro que fagan, a residencia de Cervantes vai ser unha realidade. Evidentemente necesitamos un terreo, que non llevamos a salvar a papeleta a vostedes, que non saben nin que facer co colexio, claro, que faga a Diputación. E o que non sei é logo que fai a Xunta de Galicia, porque residencias non, carreteras non sei o que fai, sinceramente. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Segundo turno, señora Mejide. Moitas gracias. Señor Rivera, vexo que lle preocupa moito a nosa presidenta provincial, non secretaria. A secretaria é orgánicamente dentro do seu partido, se non me equivoco, os seus estatutos non os coñezo, pero non nos, cando se queira referir, é presidenta. Digo por que anote así, xa que é algo recurrente nos seus discursos, supoño que para ocupar unha certa parte do seu tempo, non sei, ou porque non ten moitas máis cousas que decir, pois simplemente esa breve puntualización, porque además, hoxe no seu discurso, o que deixa claro é que pois pouco teñen que defender, porque dedicou unha boa parte do seu tempo a, bueno, dedicarme unha serie de calificativos, que a verdade é que me importa entre pouco e nada o que me diga vostede, pero se teñen que recurrir ao insulto ou a calificar ou a descalificar os seus oponentes políticos é probablemente pola súa inacción e pola súa incapacidade de gobernar e, sobre todo, pola súa falta de proxecto para esta provincia. Vostede nos seus discursos habitualmente o que fai. Probablemente é porque non ten moito máis que vender na súa xestión. Pero, bueno, é un pouco triste, pero é o que temos e témolo que aguantar. Non se preocupe que a min, a verdade que me importa, xa lle digo, entre pouco e nada o que me diga vostede. Embárrase cando se ten unha residencia pechada, señor Rivera, por exemplo, a de Becerreá, por capricho político ou por capricho personal, por enemistades personales. E aquí todos sabemos cal é o motivo de que este pechada a residencia de Becerreá. Sabémolo moi ben. Foi compañeiro seu nese mesmo salón. Vostede xa leva aquí uns cantos anos. De feito, estaba naquelas trifulcas que houbo entre o alcalde de Becerreá e o seu grupo político. Sabemos todos perfectamente por que teñen pechada esa residencia. De feito, decía canto tempo se tardou en construir a Amancio Ortega. Bastante menos que vostedes en conectar a corriente na residencia de Becerreá. Bastante menos. Porque levan máis de 2 anos con ela rematada e todavía nin sequera foron capaces de darlle electricidade. Pero, bueno, vostedes sigan nos descalificativos, siga preocupándose de, como dice vostede, embarrar, que nós seguiremos preocupándonos de defender esta provincia. E desde a maior tranquilidade e desde a maior serenidade lle digo, o gallá vai a desta a apertura da residencia de Cervantes. Esa e todas as que están comprometidas e que faltan. Pero, ao marxe de boas palabras e descalificativos, vostedes, en canto a xestión, pouco nos teñen que decir nesta Deputación Provincial de Lugo. Moitas gracias e de verdade que lles doa noraboa o Concello de Cervantes, o gallá poidan os veciños disfrutar dela o antes posible. Pero teñen ben cerca os de Becerreá que lles poden explicar como traballan vostedes. Moitas gracias. Turno de peche, señor Rivera. É vostede que o vexa, señora Mejide, porque os voceiros do Partido Popular na Deputación duran pouco, o sea que teña cuidado. Dito isto, eu alégrome, doulle tamén os parabéns ao alcalde, porque vamos a ter
un marco sobre o que traballar. Espero que os inspectores da Xunta de Galicia sean igual de escrupulosos nas residencias da Xunta de Galicia co que son as da Diputación de Lugo, evidentemente nesa residencia da Fundación que recentemente se vai a poñer aquí, pero claro, vostedes falan sin tapujos, dalles igual, residencias públicas, privadas, no seu relato a vostedes dalles igual. A ver se teremos que facer o mesmo, porque se lles vai tan ben, o mellor temos que buscar un modelo parecido ao seu. En fin, dito isto, tratan de embarrar e desviar o asunto porque este é un paso importante, porque estamos con obras en Pobra de Brollón, porque estamos con obras en Guitiriz, porque estamos en obras en Pontenova e porque vamos a iniciar os trámites como así se autorizou na Xunta de Goberno para poñer en marcha a Becerrea. Moitas gracias, señor Rivera. Sometemos a votación a aprobación desta proposta de adenda. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, que é a proposta de Goberno para reclamar á Xunta de Galicia un plan de investimentos na atención aos maiores para a provincia de Lugo. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don José María Fernández Vázquez, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta e presentala e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Prégolle ao público que se acaba de incorporar que non poden ter aquí ningún elemento. Xa sei que os van a exhibir, van a querer a foto, se non teñen que abandonar o salón de plenos. Non se poden ter os chalecos. Non é unha indumentaria de vestimenta normal. Ustedes non están nunha obra, polo tanto, se non o retiran, darei instruccións a seguridade para que abandonen ustedes o pleno. Non se pode. Mire, se non se pode, que outro día o señor presidente do Parlamento de Galicia lle explicou aos diputados novos que non poden facer fotos no salón de plenos. Os diputados. Así que fagan un favor e se non teñen que abandonar o pleno. Identifiquen a estas persoas para tomar medidas que é a quinta vez que veñen a interrumpir o pleno. Isto non pode ser un deporte. Identifiquen a estas persoas, por favor. Identifiquen a estas persoas. Este deporte, señora Mejide, vai a acabar. Xa yo digo, vai usted a citarlo, porque os cita, xa sabía que estaban aí. Xa yo podo decir, ese deporte se acabou. Interrumpir os plenos é un delito. Mire, mire a normativa, que non a conoce. Mire a normativa. Estudie que fai falta. Estudie. Como mellores non o saben, pero usted debería sabelo. E non debería engañar a xente, señora Mejide. E despois dice que ten unha enfermedade coloreta, cando se pon colorada, cando sabe que mete a pata. Eso é cando sabe usted. Bueno, continuamos. Señor Rivera, ten usted a palabra. Sí, pois moi ben. Grazas por darme a palabra, aparte me ven moi ben, para continuar con este debate en torno ás residencias. Enlaza perfectamente unha cousa ca outra. E, sobre todo, se traemos esta proposta de goberno para reclamarlle a Xunta un plan de investimentos na atención aos maiores na provincia de Lugo, é unha pena que a xente non faga o que ten que facer e se marche, porque é unha gran oportunidade para desenmascarar as mentiras do Partido Popular, neste caso. E para isto, como non fan moito caso, vou a tratar de ser un pouco pedagóxico nesta moción e incluso me van a sobrar minutos. Por que digo esta cuestión? Porque o pasado 4 de abril a Xunta de Galicia anunciaba a intención de desenvolver un paquete de medidas para construir residencias e centros sociais en Galicia. Un proxecto dotado de 18,5 millóns
de euros. Para isto, pois eu vou xugar con vostedes a unha cousa que se chama verdadeiro ou falso. E como esta é a primeira parte do xogo, voulle responder eu para que non se líen. Voulles ler dúas novas. Unha que é real, que publicou unha administración pública, e outra que non é real, pero que é a verdadeira. Isto, insisto, respondo eu, despois o resto xa seguimos xogando. A primeira nova di así: a Xunta financiará a construcción, mellora ou ampliación dunha vintena de equipamentos sociais municipais destinados á atención aos maiores. Rueda, en funcións, naquel momento, salienta que a través do plan de investimentos o Goberno autonómico sufragará con 18,5 millóns de euros a construción de 12 novas residencias, un centro social e un centro integral con servicios de centro de día e residencia. Esta é unha noticia. E ora outra, que di así: o Goberno do Estado financiaralle á Xunta de Galicia a construción, mellora ou ampliación dunha vintena de equipamentos sociais municipais destinados á atención aos maiores. Saben cal é verdade das dúas? Pois esta segunda que lles acabo de ler. É dicir, que o Goberno do Estado del malísimo Pedro Sánchez, ese que querían todos que dimitira, financiaralle a Xunta de Galicia, por incompetencia manifiesta incompetencia, a construción, mellora ou ampliación dunha vintena de equipamentos sociais municipais destinados á atención aos maiores. Por qué? Porque o 27 de 8 de 2001, o Ministerio de Dereitos Sociais do Goberno de Pedro Sánchez e da Xenda 2030 asina que a Comunidade Autónoma de Galicia a execución desos proxectos dentro do eixo de economía de cuidados, reforzo das políticas de igualdade e inclusión. En cambio, a Xunta de Galicia, da que vostedes fan o seu cortixo, que me dá moitísima pena que sea así, anuncia na súa páxina web, poden o ver, teño aquí a fonte, se queren pasolles o tema, a construción, mellora, ampliación dunha vintena de equipamentos sociais municipais destinados á atención a maiores. Esta é falsa, porque quen financia os 18,5 millóns de euros íntegramente é o Goberno do Estado. E despois vamos xugar al quién es quién. Vamos a desenmascararnos, quitaros las caretas e ver quen minte, quen di a verdade. Eu non me vou a cansar de decirlles todas as mentiras que vostedes din constantemente, porque, e para isto vou me basar no que eu pensei que iba a defender o señor Ameijide, será que non lle van salindo moi ben as mocións e vai repartindo así. Perdone, porque vou citar, pero son frases antolóxicas do señor Ameijide. Sacou unha campaña a Policía Nacional que é no piques, por o tema dos bulos, que están de moda, pero o señor Ameijide dice, con datas, tamén yo podo demostrar, a Diputación reparte en convenios 15 millóns entre amiguetes. Tomé continúa dirixindo os cartos da Deputación a onde é alcalde para evitar informar, Tomé reparte a dedo os medios do parque móvil, Tomé moito queren o presidente da Diputación, o alcalde de Monforte. Pero saben cal é a triste realidade de todo isto? Vostedes teñen que decir estas cousas para tratar de embarrar, desviar a atención, porque a Xunta de Galicia sabe como repartiu esos 18,5 millóns de euros de cartos do Goberno do Estado de plan de residencias para construílas? Pois desta maneira, mire, este comecocos que hai aquí, isto azul é o que vostedes son, e isto é porque hai un 72% desos 18,5 millóns de euros que son para 15 concellos do Partido Popular, 12% para concellos gobernados polo BNG e 16% para concellos gobernados polo Partido Socialista. Estos son datos obxectivos e sacados da resolución publicada por a Xunta de Galicia. Esta é a realidade na que se move o Partido Popular. Din que non repartimos de maneira arbitraria, cando eles o que fan é repartir a dedo. Por certo, cartos que veñen do Goberno do Estado, do malísimo Pedro Sánchez. Gracias. Por o BNG ten a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas, medios de comunicación, asistentes. Estes días tócanos falar de dependencia e de cuidados. O mes pasado tamén falamos de dependencia neste pleno e de como a Xunta de Galiza, gobernada polo Partido Popular, usurpa os orzamentos dos concellos ao obrigalos a facerse cargo de competencias impropias, como máis do 50% do custo do servizo do SAF. E hoxe tamén falamos de dependencia, máis desta vez sobre residencias e reparto equitativo de fondos por parte do Partido Popular. Pero antes de comezar a debater o nulo criterio lóxico para este reparto, porque se non son criterios poboacionais nin territoriais, son os que dá a asumir o que comentaba o compañeiro Pablo Rivera, o criterio partidista e de amiguetes. Pero antes diso, gustaríame centrarme no que nos ocupa hoxe aquí, a vellez e os coidados.
Somos dos territorios máis envellecidos e a previsible evolución demográfica para as seguintes décadas marca que a nosa provincia, cunha taxa de poboación de máis de 64 anos dun 47% e un índice de envellecemento dun 269,05%, vai seguir este ritmo. Pero hai que cambiar o foco, porque envellecer non é un problema. Chegar a vello con boa saúde é unha conquista do noso sistema do benestar. Non é un problema. O problema é que sexamos a comunidade cun investimento en dependencia de 126 euros por persoa, 49 menos que a media estatal. O malo é que a 6 de abril deste ano haxa 22.865 prazas para máis de 710.000 persoas con máis de 65 anos e que o 77,4% destas prazas sexan de xestión privada. Que está facendo a Xunta por ter un sistema de residencias públicas e de xestión pública? Non se sabe. O malo de chegar a vello é a privatización de residencias no medio rural que non se poidan pagar cas pensións que ten a xente. Por iso pensamos que o que precisamos en Lugo, en toda Galicia, un goberno que pense no futuro e saiba xestionar. En 2022, dende o BNG, presentamos no Parlamento unha proposición de lei sobre residencias de maiores e deixamos claro que a vellez é unha das nosas prioridades. O obxectivo é pasar dun enfoque asistencialista cara a outro de desenvolvemento da autonomía das persoas cun modelo de cuidados diferente, pensado para as persoas. Esta proposición ten 40 puntos nos que se aposta pola planificación para dar un servizo público en titularidade e en xestión. Planificación, que parece que é o que non fixeron vostedes co reparto destes 18 millóns de euros. E, sobre todo, estamos falando de instalacións de calidade integradas no medio, cun novo réxime de inspección para unha maior transparencia e, sobre todo, a ampliación da rede pública de residencias mediante recuperación de centros de xestión privada. En 2022 o PP votou en contra, por suposto, porque estaban agardando a consensuar un modelo único para toda España. Supoño que esta proposta ao señor Rueda de desequilibrio territorial entre as dúas provincias do interior galegas responde a ese modelo único. Ou responde a un modelo de utilizar os servizos públicos para amañar liortas internas do PP en Ourense? E para acabar a miña intervención, a ver se os compañeiros e a compañera do PP me poden aclarar se van saber, se saben xa cal vai ser a xestión das residencias de Abadín e Río Torto, porque aínda non se sabe. E se non se sabe, xa sabemos cal vai ser a resposta. Privatización e que faga negocio a empresa privada. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. E agora, polo Grupo Popular, dona Carmen José, ten a palabra. Bueno, antes de poñerme coa moción, non podo evitar facer un apunte do que dixo vostede anteriormente. En primeiro lugar, interrumpir nos plenos non é un delito. Non diga eso, que non queda ben, non é un delito. En segundo lugar, home, unha cousa que vostede primeiro non deixa entrar a xente. Agora resulta que vostede se atreve a decirlle a xente como ten que vestir. É que creo que neste pleno xa non nos queda nada por escoitarlle a vostede. Doña Carmen José, primeiro, non está usted referíndose á cuestión. Segundo lugar, eu non lle digo a xente como ten que vestir. O que se lle digo é que aquí non se ven a reivindicar con pancartas nin con chalecos que non están en ninguna obra. Por lo tanto, poden estar en silencio, como ten obligación o público de estar, se me quere escoitar, e se non, non lle vou a dar a palabra de momento, porque soy a Mejide especialista a facer el cuchicheo, pero eso me dá igual, eu teño paciencia. E lle digo que no Parlamento de Galicia dígalle por que non lle deixan o señor Santalices facer o mismo, que non lle deixa ni siquiera sacar fotos aos diputados. Oiga, aparte que isto está no ROF, isto está regulado no ROF, así que o único que vamos a aplicar é o reglamento. Non se preocupe, este cachondeo del deporte, de traer a la gente para venir con chalecos, o sea, que sacar la foto e que se vayan, iso é demostrar que ustedes defenden que interés. Usted que estaba facendo a campaña en BCRA, pero que lle quedan ainda 4 anos. Espere un pouco, empece cando faltan uns meses. Pero agora non lle vai ter efecto ningún. Así que cíñase vostede á cuestión, porque senón retirarei a palabra, xa lle digo. Despois do cartel do límite de aforo, atoparemos calquera día un cartel de normas de etiqueta neste pleno. Imos coa moción, efectivamente. Bueno, eu logo a proposta, antes de nada, bos días a todos e todas, compañeiros e compañeiras, deputados e deputadas. A verdade é que leo a proposta de acordo que inclúe esta moción e non deixa de chamarme a atención. Piden vostedes, despois de todo o que acaba de decir o señor Rivera, piden vostedes da Xunta un plan de investimento específico para a atención á terceira idade que contemple, e cito textualmente,
unha achega económica para sustentar o sistema desenvolvido por esta Deputación Provincial. Eu agora pregunto, lendo isto, supón esta moción o recoñecemento explícito do seu fracaso no modelo de xestión da rede de residencias da Deputación? Porque vostedes uns días presumen da súa rede de residencias da Deputación e outro día pretenden vostedes que a Xunta de Galicia se faga cargo das súas redes que, polo que vemos, xa vostedes admiten que foi un fracaso na súa xestión e un fracaso na súa execución. E logo chaman moitísimo a atención como vostedes din e fan referencia á privatización da xestión por parte da Xunta de Galicia. Pero que fan vostedes na súa rede de residencias da Deputación? Pero vamos a ver, que non o dicimos nós, que o din os seus propios pliegos. Vamos a ver, é que xa o dicimos moitas veces, teñan vostedes un pouco coherencia, porque a asistencia das residencias da Deputación de Lugo está prestada por empresas privadas, sí señor, e os propios pregos establecen que son estas empresas as que elevan a xestión e son estas empresas as que contratan o personal. Sí, é certo que hai, algún personal ten que haber contratado pola Deputación, pero vostedes se lles enche a boca de decir que a súa xestión é pública, pero os datos e os pregos, só teñen que lelos, demostran todo o contrario. Vostedes construíron residencias, vostedes privatizaron a xestión destas residencias e polo que vemos nesta moción, agora vostedes pretenden desfacerse destas residencias e vostedes pretenden dar as costas aos maiores e aos coidados dos maiores da nosa provincia. Como decía, vostedes con esta moción non fai senón recoñecer o seu fracaso. O fracaso do BNG e do Partido Socialista, do goberno bipartito, coa rede, coa súa propia rede, e o único que fan é demostrar que agora xa se queren desfacer delas. Vostedes primeiro fixeron os anuncios electorais, vostedes, así que pasaron as eleccións, olvidáronse e teñen empantanadas todas esas residencias, que non me vou volver a referir elas porque xa se referiu o meu compañeiro. Pero, miren, en relación a súa moción, ese sesgo que di vostede territorial e partidista, minten vostedes. Omiten vostedes, non sei se por descoñecemento ou omiten vostedes porque non lles interesa este dato. Eu casi me coñecendos, inclínome máis por esta segunda opción, que a vostedes non lles apetece dicir que este plan creouse cun acordo entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias. E que precisamente nese acordo, con ese plan, foi cando se creou unha comisión mixta para avaliar as propostas e para seleccionar os proxectos máis axeitados. E que esa comisión mixta da FEGAMP e do consorcio na que tamén están técnicos da FEGAM, recórdolle, FEGAM presidida por un alcalde do seu partido, os que, conforme os criterios establecidos nese acordo feito a dúas bandas, estableceron de que forma obxectiva se iban a repartir eses plans. Por lo tanto, o que vostedes din unha de dúas, ou é mentira ou son vostedes partícipes, porque recórdolle que eses criterios foron consensuados. Pero, fronte a esta moción demagóxica, os datos son contundentes. A maior parte da prestación dos servicios de atención a maiores na provincia son financiados pola Xunta de Galicia e os concellos. Non son financiados por vostedes. Non é certo. Vale, porque vostedes pagarán unha parte das plazas da Deputación, pero a maior parte a pagan os usuarios e o déficit se reparte entre a Deputación e os concellos. Por lo tanto, tampouco é certo isto que din. Así que pediríalle que revise e que mire como é a súa rede e que faga a favor de non mentir ao respecto. Gracias. Señor Rivera, segundo turno. Nada, digo que, eu outro día escoitaba o señor Pazos no Parlamento e dixen, este home de Dereito non sabe moito, e resulta que era licenciado en Dereito. Vostede tamén licenciado en Dereito. Dixo vostede que non sabía as residencias e que non ten nin idea de cales son. As que están abertas, que están sin abrir, dalle igual. Pero vostede debe saber cal é a diferencia, ou debera, salvo que estudiar así como o señor Casado, en algunha universidade desas, que hai unha diferencia entre unha concesión de servicios e un contrato de servicios públicos. Son cousas distintas, iso para empezar. Vostede xa di unha cousa distinta da que dixeron outro día no Parlamento. O señor Rueda e o señor Pazos dicían que só había unha persoa que era funcionaria pública. Vostede xa dixe que hai varias. Bueno, alégrome de que vayan entrando na roda. Miren, non se ofendan.
pero son o máis inútiles políticamente que tivo esta provincia. Inútiles, porque que encima, políticamente, eu digo así claramente, claro, xa sabía que iban a meter o relato no medio da Comisión Mixta da FEGAM. Vostede leu as actas desa comisión, aquí ni se molestou, é que a vostedes dalles igual. Pa que? Minto, xa está. As actas desa comisión, na primeira reunión, os membros da FEGAM solicitaron precisamente este plan de investimentos, que a Xunta invertira exactamente o mesmo que estaba poñendo o Goberno do Estado, 18,5 millóns de euros. Pode revisalo, é tan sinxelo. Que pasa? Que despois, eu sempre yo digo que os admiro profundamente na súa capacidade de xenerar relato mentiroso, de xenerar bulos, de cambiar absolutamente de tema. Por qué? Porque desos 18,5 millóns de euros que son financiados íntegramente por o Ministerio de Dereitos Sociais, vostedes o único que fixeron foi repartilos a dedo. Repartilos a dedo. É que non aportan nada. Se non pregunten ao alcalde de Abadín ou ao alcalde de Río Torto canto vai poñer a Xunta de Galicia neso. Nada. Repartiron a dedo. Teño aquí o gráfico, podo volver a enseñar. 72%, 15 concellos do Partido Popular. E iso non mo pode negar, porque é científicamente probable de que iso se haya realizado desa maneira. As nosas residencias son públicas. Eu sei que lles escoce ese tema da residencia, sei que lles doe, sei que cada vez que fai un anuncio o presidente se poñen locos. Xa eu chamo ali aos voceiros ou aos alcaldes, xa veñen aquí a expedición do Partido Popular. Eu alégrome, que así van coñecendo un pouco a provincia e venlles moi ben, que por lo menos hai 18 puntos da provincia que poden coñecer e poden explorar. E nos levamos traballando neso moito tempo. Polo tanto, eu creo que é bastante claro, bastante obvio que queremos que a Xunta de Galicia se implique nesto. Non é que llas queramos entregar. Dios nos libre. Estamos perdidos, se llas entregamos. E o que quero é que a Xunta de Galicia exerce as competencias recollidas na súa propia Lei de Servicios Sociais, no artigo 64, e pague o que deba. Gracias, don Pablo. Doña Iria, segundo turno. Grazas, presidente. Bueno, falaba aquí a compañera Carmen José de fracaso, pero eu creo que o fracaso é abandonar os maiores da provincia de Lugo. E con este tipo de investimentos partidista, como digo, esquecendo completamente a provincia de Lugo, é o que se ve que inviste a Xunta aquí. E tamén se lle esquece, botándonos en cara, falando dos centros de maiores, tamén se lle esquece de quen son as competencias de dependencia. É que veñen aquí e parece que non gobernan en ningún lado. Veñen aquí que parecen, non sei, que non están en ningún lado, pero é que a Xunta está obviando que dende a Diputación estánse asumindo competencias impropias como son as das residencias. E dende os concellos estánse asumindo competencias impropias como é levar máis do 50%, asumir máis do 50% do SAF. É que, de feito, non traballan nada en dependencia. De feito, a lei de residencias que propuxemos en 2022 é porque non hai nada que o regule. Hai só unha orden de 2008 e dende aquela o PP non quixo establecer ningunha outra norma. Eu pregúntome por qué. Será porque así se pode repartir as residencias como eles queiran e non con criterios obxectivos. De feito, se botamos un ollo aos requisitos que en teoría se seguiron para repartir estas obras, hai moitísimos concellos de menos de 20.000 habitantes que non teñen recursos semellantes, unha maior viabilidade económica e, sin embargo, obvianse outros. Por exemplo, antes das eleccións do 18 de febreiro anunciouse a bombo e platillo que a Pastoriza iba a ter unha residencia, un centro de día, que se iban a investir, foi en febreiro, que se iban a investir 1 millón de euros, 40 prazas, centro de día, residencia. Iso sí, antes das eleccións. Pois cal non sería a sorpresa dos veciños e veciñas da Pastoriza cando se ve que se dan estes 18,5 millóns de euros e para eles non hai nada. Para cando será, entón? Non sabemos. Eu non quero ser mal pensada e pensar que lles mentiron os veciños e as veciñas con obxectivos electoralistas pouco antes das eleccións galegas, pero é que igual hasta lle mentiron ao seu propio alcalde da Pastoriza, tamén do PP. A realidade é que eu creo que ao PP non lle interesa dar servizos. O PP é o único que lle interesa utilizar os servizos de dependencia e as residencias como ariete contra este goberno provincial, porque se quixeran podían poñer remedio. Pero non, prefiren utilizalas e utilizar a xente de forma simplemente para atacarnos. E iso non é facer oposición neste goberno provincial e iso non é gobernar dende a Xunta. Grazas. Muchas gracias, dona Iria. Doña Carmen. Sí,
Sí, bueno, agradezolle ao señor Rivera que intente darme clase de contratación pública, pero igual nese eido moita clase non me pode dar, ainda a non ser que sexa, bueno, a súa forma de contratación pública que sinceramente non creo que teña moito que aprender nin eu, nin nadie da súa forma de facelo. Pero xa sei perfectamente que a vostede lle gusta esta atitude paternalista que ten vostede, igual que ten tamén o presidente da Deputación, dicíndome que si sei ou non sei cales son as residencias. Vamos a ver, o que está claro, claro que sabemos, xa sabemos que non lles gusta escoitar, pero vostedes teñen comprometidas residencias que en moitos casos non están nin postas en marcha. Recórdelles, Guitiriz, Cervantes, Pobra de Brollón, Folgoso do Caurel, Portomarín, Pontenova, Pantón, Ourol. E agora traen vostedes, repito, esta moción pretendendo que a Xunta de Galicia asuma a súa rede de residencias despois de demostrarse o fracaso. Miren, o que poñen vostedes de manifesto é que a vostedes agora xa non lles importa. Non lles importan os maiores da nosa provincia. Falan vostedes da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia dispón de 402 prazas en residencias públicas na provincia e dispón de máis de 1000 prazas concertadas en centros privados. Prazas que sufraga a Xunta e que prestan un servicio que é o que quere a xente, que lles presten os servicios na etapa de terceira idade. Ademais destes datos, na provincia de Lugo hai implantadas 24 casas do maior, que supoñen 120 prazas a maiores en concellos do rural cunha atención, por certo, moi personalizada. A maiores diso está en marcha os bonos coidados que supoñen 5.000 euros para pagar a unha persona coidadora no fogar e un complemento de 1.200 euros para os beneficiarios de bono de residencia, porque hai que recordar que as súas residencias, as plazas dos usuarios das súas residencias, moitos deles as pagan grazas ás libranzas e ás axudas da Xunta. Só en bonos coidado a Xunta suma 12 millóns de euros na provincia de Lugo que pagan os seus usuarios. Non entendemos este empecinamento que teñen vostedes coa Xunta de Galicia cando esta moción é únicamente unha cortina de fume para ocultar o que vostedes están evidenciando todos os días, que vostedes non van poñer en marcha ningunha residencia máis, porque vostedes non levan no seu orzamento nin siquiera un aumento para poñer en marcha a residencia de Becerrea que lle están pedindo todos os días os seus veciños. Sexan vostedes claros e sexan vostedes sinceros, xa non lles importan os veciños e a terceira idade na provincia de Lugo. Moitas gracias. Turno de peche, señor Rivera. Vaya empanada mental ten señora Carmen José, vaya favor lle fixo señora Meijide, Oural e Ensarria, Ourol, xa corrixiron, ben, é que non a entendín ben, entendín Oural. Como non ten claro, pois yo explicaba, eu é ali cerca de Viveiro, por si non sabía. Dito isto, bueno, que vostede me fale dos bonos coidados, da casa do maior, en fin, o que sí me gustou eso de que ten non sei cantas plazas concertadas en residencias privadas. En residencias privadas, non? Eso está ben sabelo. É dicir, fondos de todos para residencias privadas, que ven a 2.000 euros, claro, para os ricos, que é o que a vostedes lles gusta. Para os ricos, claro, 2.000 e pico, que é o que a vostedes lles gusta, pero a maior parte da xente desta provincia ten unhas pensións moi baixas, as que non pode facer fronte. Por eso demandamos residencias públicas. E voulle dicir algo que lle quede moi claro e que o grave a lume donde queira, porque, dende logo, se algo estou orgulloso é das residencias desta Diputación. Moitas gracias, señor Rivera. Sometemos a votación esta iniciativa. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada esta proposta do Grupo Socialista. Pasamos ao punto número 4, de proposta de goberno, quero dicir. Punto número 4, que é a moción do Grupo Socialista reclamando ao voceiro do Partido Popular, don Antonio Meijide Osorio, que rectifique e se disculpe polas mentiras, manipulacións e desinformación vertida arredor do traslado da sede do CREGA. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados
don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don José María Fernández Vázquez, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e elevá-la ao Pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. A verdade é que ben nos ven poder debatir sobre este asunto despois de escoitar as intervencións anteriores por parte dos membros do Partido Popular, porque na voráxine na que estamos inmersos, da impaciencia, da mentira, da descalificación, dun populismo exagerado nos que se atopa instalado o Partido Popular, pois a verdade é que non resulta nada extraño que o voceiro do Partido Popular na Deputación de Lugo, señora Meijide, sirva a intereses particulares antes que os intereses xerais de todos os veciños e veciñas desta provincia. Para servir aos intereses particulares, minte, manipula e desinforma dun xeito torticeiro e faino ademais reiteradamente. Por que o señor Meijide minte, manipula e desinforma? Pois para tratar de quitar rédito político a partir dun problema, neste caso o do CRAEGA, que creou o propio Partido Popular en colaboración co presidente do CRAEGA. Fíxense vostedes no retorcida que é esta cuestión que o señor Antonio Ameijide coñecía perfectamente as intencións do señor López Valladares e así organizaron de xeito conxunto unha estrategia para poder culpar o Concello de Monforte, xa de paso a Deputación, como coincide presidente e alcalde, dunha decisión que xa estaba tomada moito tempo antes e que trataron de esconder baixo unhas supostas necesidades do Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia relacionadas cunha finca que agora nin lles preocupa, nin responde ás necesidades do Consello Regulador, nin necesitan. Esas supostas necesidades caeron por si solas. A Deputación de Lugo tamén nos consta que o Concello de Monforte actuaron con lealdade, con transparencia e, sobre todo, con respecto á verdade. Dende o Goberno da Deputación defendéronse os intereses dos veciños e veciñas desta provincia, contáronse as cousas tal e como sucederon, deuse cumprida conta das ofertas feitas ao CRAEGA para manter a sede en Monforte, no sur da provincia, e sinaláronse as contradicións entre as supostas necesidades do espazo e terreo rural coas características do local elexido polo Concello en Lugo porque que non garda relación alguna coa tipoloxía que se exixía no sur da provincia, que era o Pazo de Tor, coas 180 hectáreas que o rodean, que era a suposta fonte do problema. O certo é que as exixencias ao redor do uso exclusivo do Pazo de Tor foron esa cortina de fume necesaria para o Partido Popular, deseñada a posteriori, coa que se tentou agachar e obter rédito político dunha decisión que xa estaba tomada de antemán, de costas ao Consello, por certo, e co bristo e prace do exconselleiro do Medio Rural e da propia voceira do Partido Popular en Monforte, neste caso, sempre utilizando criterios partidistas en favor do Partido Popular e de costas sempre as necesidades reais non só dos veciños e veciñas, nin dos traballadores e traballadoras do CRAEGA, senón as necesidades reais dos produtores ecolóxicos da provincia de Lugo e de Galicia. Foron moitas as contradicións nas que caeron, cada vez que facían manifestacións públicas eran evidentes para perseguir e intentar acadar ese fin único que era facer salir de Monforte de Lemos, do sur da provincia de Lugo, o CRAEGA. O actual equipo de goberno ampliou os espazos que ocupaban no edificio multiusos, puxo a súa disposición outros edificios. Quero recordar que expolemos a Deputación de Lugo, puxo a disposición os terrenos e as instalacións do Pazo de Tor. Eu participei nalgún encontro co CRAEGA e o CRAEGA sábeo, e vostedes tamén, que se puxeron a disposición terreos e que se puxa a disposición edificios. O que non se puxa a disposición foi un negocio encuberto, ou encubrir máis ben un negocio para algúns membros do CRAEGA. Fíxese vostede se se traballou que o CRAEGA pediu e a Deputación fixo. Incluso chegou a instalar a fibra, facendo un desembolso económico para chegala ata alí. A vostede pode sonar a broma todo isto, pero a verdade é que é serio, señora Meijide, sobre todo pola actitude e falta de responsabilidade que está tomando vostede con respecto a esta provincia e a deriva que leva. E despois de múltiples insultos, de mesturar argumentos, descubriuse
que o que era imprescindible para instalar a sede do CRAEGA, que eran 180 hectáreas, eso sí, acondicionadas íntegramente pola Deputación de Lugo sin un solo euro de aportación da Xunta de Galicia, resulta que agora no actual edificio non fan falta, pero é que non só eso, sino que se desbotaron outros edificios como a Casa Grande de Nadela porque tiña un jardincito para acondicionar. Sigo na segunda intervención. Moitas gracias. Muchas gracias, señora Porto. Por o Grupo Popular ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. A verdade é que tiven que coller todo este fin de semana para reflexionar. Necesitaba un tempo de introspección, poder facer un análise personal desta situación, falar ca miña familia, con amigos, valorar se isto merece a pena. Para pensar con calma en como responder ás súas tonterías. Por un lado, síntome incluso atalagado por ver a cantidade de tempo que ocupo nos pensamentos do Partido Socialista do BNG. Permítemolles a ser tremendamente claro e contundente para rematar rápido con isto e poñernos a debatir de cousas serias e que aporten algo a esta provincia. Non vou a pedir perdón por traballar pola provincia de Lugo. Non vou a pedir perdón por loitar polos veciños de Monforte, que é o que deberían facer vostedes e o seu alcalde. Porque moi pouco deben ter que facer no Partido Socialista e no BNG para traer esta única moción, isto todo o que van a propoñer hoxe dentro do Partido Socialista a esta provincia neste salón de plenos durante todo este mes. Isto é todo o que trouxeron. Unha moción froito do complexo e da falta de altura política de quen dirixe este grupo político. Se alguén ten que pedir perdón a esta provincia e concretamente a Monforte, será o alcalde e presidente da Diputación que tras 27 anos do CRAEGA en Monforte votounos. Votounos simplemente por chulería, por non reunirse cos membros do CRAEGA. E o único que teño claro é que esta moción o único que fixo é evidenciar que o ego xa se comeu a persona. E que este pleno non está, repítolle, para estas tonterías deste calado. Este pleno está para falar temas serios, de temas serios desta provincia. Este pleno non está para tapar ou atenuar as inseguridades de ninguén, nin para tapar ou atenuar os complexos de ninguén, nin as frustracións de ninguén, e con ninguén refírome claramente e directamente ao presidente da Diputación. Non vou a dedicar ningún segundo máis a este tema. Señor Tomé, simplemente lle pido humildade. Pídolle traballo para esta provincia e que teña un pouco menos de autoritarismo, de ego e de inseguridades. E agora, se o seu ego o permite, sigamos o pleno tranquilamente e, se non, sóltenos un soliloquio destes, o que nos ten acostumbrados, cheo de autocomplacencia, de condescendencia, para intentar tapar os seus complexos e inseguridades. Inseguridades peligrosas, como as que estamos vendo hoxe neste salón de plenos, que parece que ten añoranza de outro tipo de réximenes. Comezou cortando a entrada e limitando o acceso aos salóns de plenos públicos. Hoxe quiso seguir implantando un código de vestimenta para decirnos como temos que vir vestidos ou como non temos que vir vestidos a este salón de plenos a velo a vostede. E o último é identificar, como acaba de ordenar os guardias de seguridade, a quen non pensa como vostede. Isto comeza a ser peligroso e o seu ego xa o devorou como persona. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Mejide. Polo Grupo do BNG ten a palabra don Efraín Castro. Grazas, señor presidente. Moi bo día a todas e todos. Bueno, eu creo que o tema trátase tamén dunha forma de facer política. Está a dos bulos e a das mentiras, porque, claro, ustedes no pleno pasado trouxeron aquí unha proposta que sabían que era mentira. E, además, non é que o diga eu, que como voceiro do Bloque Nacionalista Galego, é que por eso o presidente do CRAEGA nin siquiera lles deixou un timing que lles permitira manter as vergonzas, porque foi nesa mesma semana donde sale nunha entrevista dicindo todas as negociacións que levaban. Home, eu non teño comprado moitos inmuebles, de feito ningún, pero con todos esos que contou, entendo que non levaba 2 días mirando fincas. Entendo, non? Porque
primeiro hai que falar cos propietarios ou ca inmobiliaria, ir, negociar, bueno, con todo e todo. Eso estaba feito, e o que se dixo neste debate. Era unha decisión que tomaron, seguramente por algún negocio inmobiliario, seguramente, porque eu, desde fora, sin ser membro do CREGA, eu tamén me pregunto por que tendo un edificio público e cedido, ou por o Concello de Monforte ou a posibilidade de que cedera a Diputación, algo como CREGA decide invertir nun inmoble. Eu teño unha dúda. Se non é por un negocio inmobiliario, a min, así desde fora, non se me explica por qué. Despois, claro, nun sitio fai falta unha finca para plantar e noutro vímonos en medio da capital. Será para estar cerca dunha zona boa de tapas, que é moi boa, pero, home, é que o rigor do que expuxeron aquí cae por o seu propio peso. Pero están acostumados a eso. Ou quéreme decir que se naquele momento, según vostedes, aquí cambiamos de opinión, según vostedes, digo, e se vota a favor, o que estaba xa para firmar o asinado, iban deixar de comprar ese edificio. Home, é que é unha tomadura de pelo. Entón, claro, a vostede molesta se que traiga eso, pero se se monta algo tan burdo, que eu creo que a única explicación é que decidiron facer un negocio, e despois alguén dixo, home, que claro, o Partido Popular de Monforte deixámolo un pouco sacando cousas do sur da provincia e de Monforte. Bueno, non vos preocupeis que facemos un circo. Bueno, fixeron un circo e saliulles mal. Saliulles mal porque ni siquiera foron capaces de ter un timing razonable. Ni siquiera foron capaces. Eu xa sei, señora Mejide, que non lle gusta, pero vostedes están instalados na mentira. Na intervención anterior da señora Carmen José di que xa lles dixemos que era mentira, que non había fondos para o que falta da residencia Becerreal. Home, teñen un documento asinado por a interventora desta institución, non un documento político, que a máis obra porque xa veo a este pleno, e volven a mentir porque lles dá igual, dalles absolutamente igual. É unha estrategia do Partido Popular nesta institución, nos concellos, en todos os lados. Están a crispar e a lanzar bulos. Bueno, pois a veces hai que parar e decir as cousas. Incluso, xa que falamos de egos e tal, pois a mellor podía reconocer que lle saliu mal, que trouxeron unha información que non era real, que a decisión estaba tomada e que preferían un negocio inmobiliario, por o que sea, a estar nun edificio cedido por unha administración pública. E tiñan varias opciones. E iso está acreditado. Eso nadie puxo en duda. Mire, nesa entrevista non foi capaz de negar que se lle ofreceran opciones para que o CREGA quedara en Monforte. Polo tanto, a veces hai que darse ca realidade. E esta forma de facer política, pois a veces dá con muros. E aquí deron con un muro. E eu creo que está ben que se debata e que se vexa que en política non todo vale. Moitas gracias, don Efrén. Dona Pilar, un segundo turno. Señora Mejide escolleu para a defensa un ataque á figura do presidente da Deputación e fala de humildade, pero realmente el non a practica. Mire, dixo o compañeiro Pablo Rivera fai un anaco. Ser máis malo, ser peor persoa, atacar máis en política non o fai, nin mellor como persoa, nin mellor como político, señor Ameijida. Vostede pasará, igual que o resto de voceiros desta institución, pertencentes ao seu grupo político, pasará por aquí, diránlle que ten que ser agresivo, diránlle que ten que facer unha persecución, que ten que señalar, como está señalando a moitas empresas e a moitas persoas, e a partir de aí, despois de utilizarlo, tirarán ao lixo. Iso é o que lle vai a pasar, é o seu futuro, porque ven repetindo o mesmo que fixeron voceiros anteriores nesta institución. Pero mire, como se colle antes a un mentireiro con coxo, e para non ser moi larga, simplemente para puntualizar as cuestións que nos traen a este debate e polas que vostede debería retractarse e pedir disculpas, pois teñolle que dicir que non é que o presidente se leve mal ou non é recibira. Primeiro, por escrito, non hai solicitada ninguna reunión, pero si houbo encontros, e como lle dixen antes, eu mesma participei de algún deles, onde se falou das necesidades e onde se acordou, e mesmo esta institución fixo nun xesto de boa vontade inversións. Cando vostede di que se leva mal o presidente, pois non é verdade, porque, como lle digo, se mantiveron eses encontros co presidente do CRAEGA e con outros membros da dirección do CRAEGA. Levouse a liña de fibra a Tor,
algo que pediu explícitamente o CRAEGA. Polo tanto, conversas si houbo. Está instalada, instalou na Movistar. Mire, nunca se dirixiron á Deputación nin ao Concello e tiñan decidido marchar previamente, porque é certo que o anterior conselleiro do Medio Rural fixo manifestacións e mesmo ofrecementos a outros consellos, neste caso os consellos regulador da DO Ribeira Sacra, para que saíran tamén do espazo que ocupan e se foran á escola en Monforte de Lemos. A necesidade da finca de Tor, que era o único que lles importaba, esas 180 hectáreas a disposición, por certo, dos grandes produtores en ecolóxico, non dos pequenos que nutren o noso rural, deixaron de ser unha necesidade e pasaron mesmo a dicir que a Casa Grande de Nadela non era asumible como edificio porque tiñan que coidar un xardín. E agora vanse a un local, a un edificio que teñen que comprar, que teñen que desembolsar fondos do CRAEGA para adquirilo, que non conta nin con un metro cuadrado de zona verde. Polo tanto, esta intencionalidade clara que ven artellando o Partido Popular porque o alcalde de Monforte de Lemos e o presidente da Deputación de Lugo non lles interesa por unha cor política o cal está vostede favorecendo entrando nese xogo, o único que fai é perxudicar os intereses dos membros do CRAEGA, dos traballadores e traballadoras do CRAEGA e do conxunto de veciños e veciñas desta provincia, pero tamén de Galicia, porque o CRAEGA responde a todos os produtores de Galicia. Gracias, señora Porto. Don Antonio, renuncio ao turno. Don Efrén. Sí. Bueno, é moi breve, pero volvo a insistir. Eu creo que isto ten que facelo reflexionar o Partido Popular na forma de facer política, porque a dos bulos e tal, eu sei que teñen maquinaria para incluso introducir no ideario bulos e facer pensar que son realidad, pero a veces danse contra un muro. E volvo a decir, eu sigo me chamando a atención porque, habendo a posibilidade, que xa a tiñan, pero de incluso de cambiarse de edificio, que seguira sendo unha cesión pública, cal era a necesidade do CRAEGA de comprar un inmoble. E incluso me chama un pouco a atención que o que se dedicara era a mirar restaurantes do Concello de Lugo, porque eu se quero facer unhas oficinas, o mellor non empezo por os restaurantes, pero eu que sei, eu a veces fago unhas reflexións que están basadas na lógica e a veces non sei se cando se busca un edificio hai que utilizar a lógica. Gracias, señor. Gracias, señora Porto, turno de peche. E moi brevemente, mire, esta renuncia ao seu turno que quere eludir un protagonismo que non lle convén é unha soberbia manifesta, señor Ameijide, porque vostede renuncia primeiro a falar do tema e logo renuncia a exercer o dereito e a obriga de debatir neste foro, únicamente porque non lle convén. E non lle convén porque non ten unha sola verdade coa que defenderse. Non ten unha sola verdade coa que defenderse neste asunto. En este caso, vostede responde non só ante os veciños e veciñas desta provincia, responde non só ante os seus compañeiros e compañeiras no Partido Popular, responde ante os intereses do conxunto dos produtores en ecolóxico de Galicia, que maioritariamente están na provincia de Ourense e na provincia de Lugo, e que ven mermadas as súas facilidades para traballar nas oficinas do CRAEGA dun xeito directo ao desplazarse estas a Lugo. Polo tanto, señora Meijide, agardo que nun futuro atenda vostede máis á verdade e menos ao bulo demagóxico. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Señora Meijide, a verdade é que dame un pouco de pena, porque compórtase vostede como un feriante. Onde vai querer máis lío. Por certo, eu estou aficionado a pretender ir aos sitios sin pedir permiso, porque xa me imagino que na visita que fixe vostede á finca de Tor, era vostede o que iba a conceder ao CRAEGA as instalacións. Por exemplo, cando ese señor, que é un home do Partido Popular, da Pastoriza, non solicitou esa mesma visita nin á Diputación nin ao Concello. Sin embargo, vostedes falou que, como é lógico, vostedes son os que iban a conceder esas instalacións. É evidente. E logo, fixo vostede aí unha parábola. Pero mire, vostedes sí que son moi aficionados ás reprobacións.
moi aficionados. A mí, por exemplo, o seu partido promoveu unha reprobación a miña persoa cando estaba en minoría no Concello de Monforte, por exemplo. E fai poucos días reprobaron vostedes ao ministro de Xusticia. De que se queixa? Se vostedes son os que están impulsando todo este tipo de maniobras. E dice, votounos. Home, esa é a maior mentira, e a mí non me vou chamar de mentiroso, pero falta a verdade. Porque que fixen eu para votar? Porque votar é obligar a alguén a marchar. E cando a mí ni siquiera se dirigiron nin por teléfono, nin por escrito, para a ver que necesitaban, ou pedir algo en concreto, xa me dirá como os votei. Despois dice vostede que eu, cando digo que se pon colorado, claro, ten que poñerse colorado, sabe que está mentindo. Unha cousa é unha enfermedade e outra cousa é un colorete, sonlle cousas diferentes. Sonlle cousas diferentes. Cando un ten vergonza, claro, se ten que poñerse colorado. Así que, iso é mentira. E mire, fala vostede de humildade. Vostede que é un home presuntuoso, aficionado á prepotencia, porque usted lo arregla todo desde su posición. É un home que lle gustan as alturas, mirar desde arriba, os demais por encima do ombro. Gusta lle despreciar aos demais e ningunear, como acaba de fazer aquí. Bueno, eu isto xa... Usted está por encima del bien e del mal, pero quen é usted? Un día dixo a don Pablo que non tiña oficio ni beneficio. Usted que profesión ten? Que aparte de vir da política, que non ten outra cousa. Pero usted de que está falando? Estou contestando algo que dixo vostede ao señor Rivera, que está grabado. Así que é usted o que empeza sempre as trifulcas. Pero a toro bravo non lle han faltar cornadas, non se preocupe. Igual que pasou ao señor Castilleira, vai pasar a vostede. Que pensa? Que van a facer un monumento? Xa pode esperar. E logo utiliza usted a manual da mentira. Igual que o señor Feijóo, que ten que dicir 20 veces en cada acto que está dicindo a verdade, que el non minte. Pois eso significa que está mentindo, porque o que dice a verdade non fai falta decir que está dicindo, hombre. E a usted pasa exactamente igual. Mire, a vostede gustalle o barro, porque non sabe xogar nun campo bon. Entón pensa que dando patadas, pois xa xoga ben o fútbol. Pois de patadas, non se preocupe. E o que é lamentable é que a señora von der Leyen, do Partido Conservador Alemán, este escandalizada do comportamento do Partido Popular e dixo que non sabía que iba o señor Feijóo a Europa porque non propoñía absolutamente nada. Iba a criticar o seu país. Iso dixo a señora von der Leyen do Partido Conservador Alemán. Fíjate tú como vos ven en Europa. Que imagen está dando en Europa? Mire, eu xa sei que a educación non se vende nas farmacias. É unha pena, porque eu comprarei unha pouca. E vostede non sabe defender os intereses de Monforte. Vostede que vai armar ali é lío. Por certo, dixo unha frase moi bonita, outro día nas declaracións, dixo que en ese asunto apoiaba a voceira de Monforte. E noutros asuntos se ve que non, porque un poquinho antes das eleccións xa fixaron unha enquisa onde preguntaban tamén por doña Raquel Arias para ser candidata a Monforte. E agora, últimamente, ponse a peineta en actos de Monforte, ou dice que fai ilusión ir ao día da patrona de Monforte. O sea que eu, se fora a voceira do Partido Popular de Monforte, estaría un pouco preocupada. E iso son vostedes o que están facendo, Eu non lle fixen nin a peineta, nin a ilusión da Virxe de Montserrat, nin a enquisa previa ás eleccións. Así que, señora Meijide, chuléese menos, sea unha persona, comportes como unha persona normal, porque que eu sepa non é ningún dios, eu tampouco, pero xo sei, eu tiño claro desde o principio. Pero a vostede lle gusta pretendidamente vacilar aos demais, como se conseguira. Como se conseguira. Eu non sei que se cree. De verdad, non lle quero quitar a ilusión, cada un ten a que ten, pode ter a ilusión que queira. Pero se sigue así, eu non lle arrendo as ganancias. Moitas gracias. Sometemos a votación esta reprobación en forma de petición de perdón ao señor Ameijide. Votamos.
Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada, por tanto, esta moción para que o señor Ameijide rectifique de mentiras, de manipulación e de desinformación. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG en apoio ao recoñecemento de Palestina como Estado. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don José María Fernández Vázquez, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a moción presentada e leválo ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Doña Iria, o seu turno. Grazas, presidente. Moi ben, cando presentamos unha moción similar en decembro, a poboación palestina levaba 2 meses sufrendo un xenocidio a mans do goberno israelí, que facía caso omiso a todas as resolucións da ONU, e xa daquela falábamos de crimes de guerra contra a humanidade debido ao desprazamento de máis do 75% da poboación de Gaza, é dicir, máis de 1,9 millóns de desprazados, e a día de hoxe, case 7 meses despois de que comezara a guerra, nada foi a mellor. Estamos ante unha situación límite na que Israel está matando de fame de forma intencionada a poboación palestina dende o 8 de outubro. Os requisitos que se teñen que dar para que se considere unha hambruna ou unha gran fame son os seguintes: que o 20% da poboación estea morrendo de fame, que o 30% das nenas e nenos estean gravemente desnutridos e que 2 de cada 10.000 mortos ao día sexan por desnutrición ou falta total de comida. E iso é o que está a pasar en Gaza. A resolución 2417 do Consello de Seguridade das Nacións Unidas condena o uso da fame e da inanición pola poboación civil como arma de guerra, e nos últimos meses varios ministros israelís de Defensa, Seguridade Nacional e Enerxía expresaron a súa intención de privar os civís de alimentos e auga. Estamos falando de crimes de guerra e parece que Israel é impune a estes. Somos conscientes de que estamos a falar dun marco xurídico superior a este e do Tratado da Unión Europea e que dende esta institución non temos nin competencias nin maneiras de parar este xenocidio, pero tamén sabemos que as institucións non podemos estar do lado da barbarie. Temos que estar do lado da sociedade e iso é o que facemos con esta moción. Demostrarlle á sociedade da provincia de Lugo que os escoitamos e que como institución non lles damos as costas nin a eles nin aos milleiros de persoas que morren en Gaza. Dende a nosa sociedade e institucións apoiouse sen fisuras o pobo ucraíno no seu momento e ten que ser o mesmo caso con Gaza, porque son povos que están sufrindo. Neste intre, o momento de darlle pulo o recoñecemento de Palestina como un Estado con todos os seus dereitos para dar un paso máis e avanzar na resolución deste conflito e na mellora da situación humanitaria para que se poida dar a única solución posible, a de 2 Estados. Moitas grazas. Gracias, doña Iria. Señor Balado, polo Grupo Popular, ten a palabra. Bos días a todos, presidente, deputados e deputadas e demais persoas que se atopan nesta sala. Bueno, pois nós o que lle temos que dicir ao grupo propoñente é que isto que nos traen a pleno vémolo como puro postureo e simulación. Vostedes veñen a montar aquí un certo paripé con esta cuestión. Isto, no fondo, é unha forma de enganar a xente, porque nós estamos de acordo con que calquera guerra ou matanza de persoas, como é o caso deste conflito que ten lugar en Palestina, debe de ser condenada, pero que vostedes piden nesta moción pois nin é competencia desta institución, xa se pediu tamén hai 4 meses, como dicen, nin a declaración que adotemos vai producir ningún tipo de efecto xurídico. Vostedes piden exixir o alto fogo permanente, o cese ao fogo en Gaza, pero todos sabemos que a simple declaración dunha deputación provincial situada a 3.800 km do conflito pois non vai producir ningún efecto, non vai servir para nada cando decimos hai 4 meses que nos pronunciamos sobre esta cuestión. Piden exixir ao goberno español e a todos os países da Unión Europea o recoñecemento de Palestina como está, decir, ninguén pode creer que isto vai a ser competencia dunha deputación provincial ou que a decisión que nos adotemos pode servir para este recoñecemento. O que nos preguntamos nós é onde está o BNG que cando foi chamado no debate de Estado de Autonomía para condenar o ataque indiscriminado da organización terrorista Hamas do día 7 de outubro non quixo votar, nin sequera se abstuvo, a pesar de estar no hemiciclo. Onde está ese BNG que é capaz de traer unha moción pedindo aquí o cese ao fogo e non é capaz de condenar os asasinatos dunha organización terrorista no seno
no centro dese conflito. Miren, por outra banda, veñen vostedes a pedir o que xa foi acordado por parte da Organización de Nacións Unidas o día 25 de marzo, cando aprobou por primeira vez, e logo de 4 intentos fallidos, unha resolución na que solicitou o cese do fogo na guerra de Gaza, pero é que incluso, a maiores, Estados como poden ser Francia ou Estados Unidos que teñen dereito de veto no Consello de Seguridade de Nacións Unidas apoiaron esta iniciativa, é dicir, Estados Unidos astívose nesa petición da Organización de Nacións Unidas e Francia incluso solicitou unha tregua permanente. Por lo tanto, esta moción que vostedes nos traen a pleno hai que calificala como puro oportunismo. Respecto da petición de apertura de corredores humanitarios, temosles que dicir o mismo. Esta petición xa foi acordada polo Parlamento Europeo no pasado mes nunha resolución aprobada por 372 votos a favor, 44 en contra e 120 abstencións. Nesa resolución demandouse a Israel que permitise e facilitase de xeito inmediato a apertura de axuda de corredores humanitarios e a entrega de axuda humanitaria a Gaza a través de todos os pasos fronteirizos. A parte de que piden e reclaman que non pode haber perspectivas de paz e de estabilidade en Gaza mentras Hamás e outras organizacións terroristas exerzan influencia en Gaza. Por lo tanto, a pregunta que nos facemos é por que vostedes non condenan os ataques terroristas que teñen lugar en Gaza? Pois miren, nós creemos que non o fan porque ustedes o que queren é posicionarse políticamente en función dos que lles interesan no conflito. Ustedes convirten as víctimas, os mortos na guerra, en víctimas de primeira e víctimas de segunda en función do interés político que teñen vostedes. Hai unha cuestión. Dos 193 estados que integran a Organización das Nacións Unidas, 139 están en disposición de recoñecer o Estado palestino ou xa o fixeron, aínda que isto todo é puro simbolismo, porque dicen os expertos en dereito internacional que non se pode recoñecer un Estado sen antes crealo. E todos sabemos que o Estado palestino pois nin ten continuidade territorial, porque na parte oriental está formado por Cisxordania, gobernada pola Autoridade Nacional Palestina, e na parte do suroeste ou na parte occidental pois está formada pola Franxa de Gaza, non gobernada, iba a dicir gobernada, pero está dirixida pola organización Hamás. Por lo tanto, un dos factores, un dos primeiros elementos que tiña que ter para ser recoñecido como Estado era ter continuidade e unidade territorial. E o que lles temos que dicir é que solo 9 estados da Unión Europea recoñecen o Estado palestino, solo 9 estados. É dicir, estamos ante un recoñecemento que é puramente simbólico, por así dicilo. Por lo tanto, aínda non o recoñecen todos os estados da Unión Europea, non podemos estar en disposición de lograr este recoñecemento a nivel internacional como vostedes pretenden. Nada máis por esta primeira intervención. Gracias, señor Balado. Por o Grupo Socialista ten agora a palabra don Miguel Fernández. Pois, aínda que, efectivamente, este asunto foi debatido e votado neste pleno recientemente, a nosa moción parece-nos a caída no momento en que o tempo sigue pasando e a situación dramática en Palestina non mellora, senón que se enquista e esas atrocidades que diante das que ninguén podemos permanecer impasible síguese producindo. O conflito incluso pois está amenazando con estenderse a outros países limítrofes. E todo isto sin que, ao noso entender, a comunidade internacional se implique como deberá de ser, nin toma as medidas suficientes para tratar de solucionalo, permitindo de facto que esa masacre contra a población civil continúe, veto nas Nacións Unidas incluído. É verdade que algunhas voces se alzan denunciando a situación, pero nos parecen bastante insuficientes, máis aló do secretario xeral da ONU, o propio alto representante da Unión Europea para Asuntos Exteriores, señor Borrell, algúns países e, por suposto, o Goberno de España. O Goberno que non só mantivo unha postura rotunda e firme desde o principio, senón que incluso estuvo liderando e recabando apoios para tratar de buscar solucións e garantir tanto ese corredor humanitario imprescindible como o alto fogo de forma inmediata.
Por iso, aínda que, como digo, concordamos coa moción, creemos que o que se solicita nos puntos de acordo pois xa está sendo realizado e anunciado repetidamente que vai facer o Goberno do Estado. O pasado 1 de abril, recordarán que o presidente do Goberno anunciaba pois a intención de recoñecer o Estado palestino, postura que foi reiterada posteriormente a mediados de mes polo propio ministro de Asuntos Exteriores, señor Ábalos, señalando que España respalda o ingreso de Palestina como membro de pleno dereito das Nacións Unidas. De maneira que o Goberno do Estado leva tempo denunciando tanto a violencia indiscriminada dos ataques de Hamas como esa masacre que se está provocando na fronte de Gaza, alertando tamén da posible escalada do conflito e defendendo esa solución dos dous Estados, porque sería unha sinrazón absoluta ir a outra solución que condicionase que o pobo palestino quedase indefinidamente nunha situación de refuxiado. Esta é unha postura que, ademais, entendemos que reforza o papel tradicional de España no tabuleiro internacional como mediador que foi e que sigue sendo en Oriente Medio. Entendemos tamén que nesa labor deberemos continuar e incluso insistir. Hai que recordar, quizá, que a primeira visión de paz da ONU produciuse fai 76 anos, é dicir, 3 cuartos de siglo de sufrimento e de conflito, que, ademais, quen está sufrindo é, sobre todo, a población civil, esas víctimas inocentes, que son os que, a postre, sufren as consecuencias. Moitas gracias. Moitas gracias, don Miguel. Segundo turno para doña Iria. Gracias, presidente. Bueno, primeiro, menudo cinismo, señor Balado. Menudo cinismo. Quero deixar moi claro, para que acabe con ese discurso de embarrar isto, que nos condenamos calquera tipo de ataque terrorista, pero escudarse detrás do ataque terrorista de Hamas para, non sei, disculpar máis de 34.000 mortos. Está seguro de que quere usar un ataque terrorista? Non sei cantos mortos houve daquela, pero todos son mortos igual, pero está escudándose niso para protexer a un Estado que leva matando de fame a poboación desde hai máis de 7 meses, ademais de con ataques indiscriminados. Fala de que non pode ser un Estado porque non hai continuidade territorial. Como vai haber continuidade territorial se levan máis de 75 anos, se Israel leva máis de 75 anos ocupando os territorios de Palestina? Cando cada día hai colonos instalándose en territorios que non son seus? Cando o propio presidente de Israel di que el non lle vai xulgar ningunha corte internacional? Que está defendendo, señor Balado? É que eu, de verdade, cada vez que abro a boca, sube pan, porque eu quedome... Bueno, a verdade é que di que sí que hai que defender unhas posturas e hai que facelo. Digo que sí. E o segundo, isto obviamente non é nin postura nin paripé, é un posicionamento político. Vostede deixa moi claro cal é o seu posicionamento político. Isto é un posicionamento para apoiar a Palestina, para que se gañen apoios. Por se non escoitou, somos moi conscientes de que desde esta Diputación non vamos parar a guerra, obviamente que non, pero temos que estar do lado de quen nos solicita. Sigue habendo manifestacións case todas as semanas en Lugo e noutros puntos de Galicia que demandan un alto ao fogo e que demandan que se abran corredores humanitarios, sobre todo para salvar a pouca poboación civil que debe quedar ali. Estamos falando, xa lle decía, máis de 34.000 mortos, máis de 77.000 feridos, ademais de cooperantes internacionais. É vital que deixen entrar comida e axuda humanitaria en Gaza e Rafah para frear esta situación. No segundo punto, o que falábamos era de recoñecer o Estado palestino. E gustaríanos, porque todos sabemos que isto pasa por unha solución na que haxa dous Estados que negocien en igualdade de condicións. O pasado 18 de abril vimos como os Estados Unidos vetou unha resolución do Consello de Seguridade da ONU para outorgar o estatus de membro de pleno dereito a Palestina, que é observador dende 2012. As explicacións que se deron é que o Estado palestino na ONU debe ser froito dunha negociación bilateral e non dunha imposición de forma unilateral, cando se esquece que Israel entrou na ONU froito dunha resolución unilateral votada en 1948. O que non podemos ter é unha dobre vara de medir. Cando hai guerra en Ucrania, apoiamos o povo ucraíno, todo o mundo, pero cando é Palestina non a apoiamos porque houve un ataque terrorista e comezou a guerra. Non se pode comparar un ataque terrorista con esta resposta desproporcionada que está matando sobre todo a poboación civil, está masacrando a poboación civil, e que me parece indecente que se escude neso. Grazas. Muchas gracias, doña Iria. Señor Balado.
Sí, gracias. Indecente, señora Castro, indecente é facer creer a alguén ou a algún colectivo que o que se ven a pedir e o que se ven a facer pode producir efectos. Iso sí que é indecente. Nós non protexemos a ningún grupo nin a ningunha parte do territorio. Como dixo pois, o deputado do Grupo Socialista, a moción é a caída, claro que é a caída, pero o que vostedes propoñen non serve absolutamente para nada. E non serve absolutamente para nada polo que eu lle dicía antes. Nin sequera hai unanimidade nos Estados da Unión Europea nese recoñecemento de Palestina como Estado. Solo 9 dos 27 Estados da Unión Europea recoñecen a Palestina como Estado. Solo 9. É dicir, encontrámonos con estados como Alemania, que teñen moito máis peso económico, moito máis peso político que a nosa, e moito máis recoñecemento na comunidade internacional que se opoñen a recoñecer a Palestina como Estado. Outros estados, como Francia, que teñen dereito de veto no Consello de Seguridade de Nacións Unidas, tampouco están pola labor. Estados Unidos tampouco. Polo tanto, non veñan aquí a simular que a apertura de corredores humanitarios ou o recoñecemento de Palestina como Estado depende do posicionamento que teña España. O posicionamento ten que telo a Unión Europea. Os expertos en dereito internacional manifestan que en tanto que non haxa unanimidade na Unión Europea para recoñecer o Estado palestino en sí, non se poderá nunca chegar a abrir unha vía de diálogo. Solo coa unanimidade da Unión Europea se podería conseguir persuadir de alguma maneira a Estados Unidos, a algúns estados árabes, para organizar unha conferencia de paz que é no que insisten os expertos en dereito internacional que habería que lograr antes da creación do Estado palestino. E respecto á cuestión da falta de continuidade territorial que vostede atribúe á invasión de Israel, non ten nada que ver. É dicir, a discontinuidade territorial é un factor xeográfico ben derivado do feito de que un Estado está dividido en dúas partes de terreno que non están comunicadas entre sí, señora Castro. É vital para que se cree un Estado que haxa unha continuidade territorial e unha unificación do territorio. Se queren crear un Estado palestino, o que non poden é crealo pois, a través de illas, teñen que crealo con unha unificación territorial, ou, alo menos, así sosteñen todos os expertos en dereito internacional. E volvo a repetir iso, que vostedes traen aquí a este pleno pois é un puro titular que buscan nos medios de comunicación, na prensa, para que a xente pois crea algo que nin vai producir efectos xurídicos, nin vai servir para nada, porque, como decimos, non hai nin sequera unanimidade na Unión Europea para recoñecer o Estado palestino. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balado. Don Miguel, segundo turno. Moitas gracias, pois a ninguén dos presentes se nos escapa da escasa influencia que pode ter o que nos aprobemos aquí. Pero, en todo caso, a min sorpréndeme que calqueira persona ben poida permanecer insensible e impasible ante as atrocidades que estamos vendo cada día nos medios de comunicación sobre a población civil, nenos e ancianos masacrados, bombardeados permanentemente. Por tanto, cada un aporta na medida que pode e na medida da representación que ten. Criticar, como facemos nós e o fixamos desde o principio, a acción violenta e indiscriminada de Hamas non pode ser nunca unha xustificación da masacre que está provocando pois o Estado de Israel con esa guerra. Non digo como beneplácito, pero desde logo sin tomar as medidas drásticas suficientes da comunidade internacional. O Goberno do Estado Sabio e o Goberno do Estado, con Pedro Sánchez á cabeza, apostou desde o principio por facer fronte, buscar solucións, polo diálogo, polo consenso, pola diplomacia, e nesa línea seguimos estando. A solución parece clara que ten que pasar por dous estados en donde Palestina teña pois todos os dereitos e sea un membro de pleno dereito da ONU, e senón pois o conflito como estamos vendo, 75 anos da primeira misión na ONU, pois vai se enquistar e non vai ter solución. Moitas gracias. Moitas gracias, don Miguel. El turno de peche, doña Iria. Grazas, presidente. Vou ser moi breve. É un pouco que levo dito hasta ahora, dende que comezou o conflito entre Palestina e Israel. Hai xente, hai estados que se escudan nese ataque terrorista, pero non podemos seguir así.
Non podemos darlle as costas a unha masacre televisada e non podemos darlle as costas ao xenocidio dun pobo inocente. A política de defensa dun país, dun Estado, non pode chegar a matar de fame todo un pobo. Toda a sociedade temos que escoitar a Palestina e axudar na medida en que cada institución poida para axudar a poñer fin a esta infamia. O día de mañá, senón, miraremos cara atrás e veremos que dende os gobernos, dende o máis pequeno ata o país máis grande, lle demos as costas a un xenocidio que estaba sendo televisado. E isto non pode ser. Grazas. Moitas gracias, doña Iria. Unha aclaración, señor Balado, que lle fago, que vostede dixo ao final non é verdad. Non ten que haber continuidade para que sea un Estado. Voulle poñer exemplos. Azerbaiyán ten un gran territorio que se chama Najicheván entre Turquía e Armenia, e non linda co propio territorio de Azerbaiyán. Rusia ten un trozo de territorio entre Polonia e Lituania no Báltico, e non linda con Rusia, métese Bielorrusia polo medio. En España, o condado de Treviño pertenece a Burgos e está dentro da provincia de Álava. E se falamos aquí xa da nosa provincia, o Concello de Sober ten un trozo dentro de Monforte. Fíxese vostede, non ten continuidade do territorio. Por tanto, eu sempre tengo unha aclaración, nada máis. Pois vamos a someter a votación a iniciativa do BNG. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada, por tanto, a proposta do BNG en relación con Palestina. Punto número 6, tamén unha moción do BNG para demandar medidas de apoio para as gandeiras, mellor dito, que teñen que afrontar un baleirado sanitario. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don José María Fernández Vázquez, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñernos a moción, ten a palabra don Daniel García. Bos días a todos e a todas. Ben, dende o Grupo Provincial do BNG na Deputación de Lugo, compartimos unha preocupación cada día maior pola nefasta capacidade de xestión da Xunta de Galicia ao fronte da Consellería de Medio Rural. As recentes declaracións da nova conselleira María José Gómez, nas súas primeiras declaracións públicas, por certo, onde considera que os incendios da semana pasada registrados na comunidade son probablemente intencionados, afirmando que vai no ADN de Galicia, son reflexos dunha política do PP ao fronte da Consellería caduca e alonxada cada vez máis da realidade das necesidades do noso rural. As xestións dos lumes de outubro do 17, de xullo do 22, a inoperancia na extensión sen control das vespas velutinas ao longo de todo o territorio, o desprezo cara ao sector ecolóxico na aplicación das axudas PEPAC ou a recente expansión de enfermidades epizooticas transmitidas por outros animais ao ser humano son reflexo da mudanza provocada pola actividade humana no planeta a nivel global e que derivan como consecuencias visibles nun cambio climático que non debemos menosprezar. O mesmo cambio climático capaz de xerar lumes de sexta xeración provocadas por treboadas secas, como acontecida en Galiza no mes de xullo do 22, será capaz de provocar contagios por transmisión de virus en máis de 15.000 mamíferos nos vindeiros 50 anos, segundo un estudo publicado na revista Nature recentemente. Outro caso preocupante que traemos na moción é a tuberculose, unha enfermidade infecciosa causada por microbacterias presentes en bovinos, tanto salvaxes como domésticos, non exenta de conservarse noutros reservorios. É, por tanto, unha doenza de especial relevancia pola súa condición de zoonose, constituindo desta maneira un problema de saúde pública. Galicia é unha das zonas do Estado español declaradas oficialmente libres de tuberculose bovina a partir do 2021, tras as recollidas de datos dos últimos anos, que a pesar de se detectaren casos illados no noso país, co
co posterior baleirado sanitario, como por exemplo nos recentes casos de Corbelle de Sarria, en Sarria, Manzaneda e Dozón, por exemplo. Estes casos respostan a unha circunstancia que se afasta do común, tendendo á prevalencia cero, como indican os mapas publicados polo Ministerio de Agricultura e Gandería. O que está claro é que o sector gandeiro está comprometido co obxectivo de manternos libres de tuberculose e brucelose por extensión e, de ser posible, erradicalas por completo. O que tamén está claro é que as medidas tomadas pola Consellería en relación á presenza de positivos en granxas e matadoiros, á presenza de animais dubidosos coa súa posterior inmovilización ou sacrificio innecesario nos casos finalmente negativos e aos baleirados sanitarios, son todas elas medidas, a xuízo dos afectados por ditos casos, inexistentes, insuficientes e pouco adaptadas á realidade do noso país e á gandería que aquí se desenvolve. A Xunta de Galicia debe contemplar o uso de probas máis específicas e menos sensibles nas campañas de saneamento futuras, coa finalidade de detectar menos casos de falsos positivos e dubidosos que non se corresponden coa presencia da tuberculose e que rematan en matadoiro de xeito innecesario. A Xunta de Galicia debe incentivar a recría nas nosas propias ganderías para evitar que os gandeiros recorran á compra de animais, na maioría das veces, moito máis baratos, debido á presión que soportan sectores como o vacún de carne, pero procedentes de rexión do Estado español con menor categoría sanitaria que Galicia. A Consellería de Medio Rural debe dotar esas entradas de gando, de ser o caso, de total seguridade para os nosos gandeiros e gandeiras antes de que se produzan. Moitas gracias. Gracias, don Daniel. Por o Grupo Popular ten agora a palabra don José Ángel Santos. Bo día a todos e a todas. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, a exposición de motivos, señor García, non hai realmente por onde collela. Enténdese que teñen un erro de concepto cando falan da relación das enfermidades obxecto da campaña de saneamento. As enfermidades obxecto da erradicación ou vigilancia nas campañas de saneamento son tuberculose bovina, tomen nota para a seguinte, a brucelose bovina e bovina e cabrúa, entre outras. Estas son enfermedades víricas ou bacterianas que nada teñen que ver co cambio climático, que sí afecta a aquelas enfermedades transmitidas por vectores como a lingua azul ou a enfermedade hemorráxica. Miren, a Xunta de Galicia cumpre escrupulosamente coa normativa para proteger o sector. Actualmente, hai 23.000 explotacións en Galicia sometidas a programas de control sanitario. Para a seguinte moción, aconselles que tomen estes datos e que as poñan na exposición de motivos, non como esta que está baleira deles. Actualmente, controlanse unhas 10.000 explotacións, das que nos últimos 5 anos registrouse unha media de 4 baleirados sanitarios. E no que vai de ano, moi ao seu pesar, non existe ningún caso positivo. Unhas cifras que mostran que Galicia está actuando ben e está a facer ben as cousas en prol da calidade sanitaria das nosas explotacións. Galicia é unha referencia en sanidade animal. O compromiso da Xunta é absoluto cun investimento de máis de 70 millóns de euros nos últimos 6 anos dentro dos programas de sanidade e produción animal para seguir avanzando, evidentemente, nesta liña con transparencia, responsabilidade e rigor. No 21, e gracias ao esforzo levado a cabo pola Administración galega, polos servicios veterinarios e polos propios gandeiros, e non gracias precisamente ao apoio do BNG, a Comisión Europea declarou a Galicia como zona oficialmente libre de tuberculose bovina. Esta categoría, como indemne, en tuberculose bovina otorga a Galicia unha posición privilexiada no sector de leite e tamén no de carne, para a comercialización de exemplares para a recría, como vostede ben dicía, así como para a exportación de animais e produtos que se derivan dos mesmos. O Programa Nacional de Erradicación de Tuberculose bovina en España está enmarcado nunha normativa europea e nacional de referencia que hai que cumprir. Neste sentido, Galicia sempre participou activamente propoñendo ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación medidas que compatibilizasen a vigilancia sanitaria da infección coa visibilidade produtiva dos rabaños. Así, Galicia foi a comunidade autónoma pioneira no uso de estudos individualizados de risco, uso dunha porcentaxe elevada de probas de alta especificidade diagnóstica e de medidas flexibles á inmovilización das explotacións. Sobre as iniciacións que perciben as explotacións que teñen un positivo ou máis, os servizos veterinarios da Consellería de Medio Rural están desde o comezo do proceso en permanente contacto
cos titulares das mesmas, facilitando toda a información sobre o proceso e as liñas de compensación ás que se poderán acoller. Neste sentido, estas explotacións con animais positivos perciben o importe correspondente polos animais sacrificados con cultivo microbiolóxico positivo, a indemnización por valeirado de explotación, a indemnización por lucro cesante do primeiro trimestre tras o sacrificio financiado con fondos propios da propia Xunta, que se estende a 3 meses máis se repoñen os animais nese período. Se o gandeiro compra no segundo trimestre, deste valeirado a compensación proporcionalmente será aínda maior. As axudas da reposición das vacas maiores de 18 meses que se sacrifican, a indemnización polo sacrificado de animais menores de 18 meses, a desinfección de instalacións de maneira gratuita que aporta precisamente a Xunta con fondos tamén propios de 4.000 euros para cada gandeiro. A estas cantidades hai que engadirlle, evidentemente, o valor do animal que ten no matadoiro. Ademais, son compatibles coa indemnización do seguro no caso de que o teñan. Con todo, a Xunta subvenciona a prima cun investimento de 8,5 millóns de euros. O gandeiro recibe íntegramente o valor das reses, e non é que o diga só eu, que o di tamén un estudio con datos do propio Ministerio, que se quede ao final da intervención, eu lo podo prestar para a seguinte, que teñen aquí unha cabaña a axuda a poder encher esa explotación de novo gando para repoñer a cabaña gandeira con todas as garantías sanitarias e que cubren con creces a propia compensación. É un dato, conclusión do Ministerio de Agricultura. Conclusión sobre compensacións generalizadas, señor García. Compensacións generalizadas en toda a cabaña gandeira de Galicia e creo que tamén no resto de España, porque son datos a nivel estatal. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, don José Ángel. Ora, polo Grupo Socialista, ten a palabra don José María Arias. Bos días a todos. Bueno, entendo que a moción do BNG ben movida polo recente caso do baleirado dunha explotación en Manzaneda, en Ourense, onde se detectaron casos de tuberculose bovina, e a Xunta decretou o sacrificio da totalidade das reses da explotación. Pois esta medida xerou protestas de varios sindicatos. En 2021 a Xunta declarou Galicia como comunidade autónoma libre de tuberculose bovina, ou zona cero, zona de prevalencia cero. Esta declaración permite a Xunta reducir as medidas de loita contra a enfermidade, por exemplo, empezando o saneamiento anual, que pasa a ser un saneamiento cada 3 anos. En cambio, en cada caso que se detecte un caso de tuberculose nunha granxa, implica o sacrificio de todos os animais. Óyesme ben. Cumpre sinalar que as comunidades autónomas que non están declaradas como de prevalencia cero, as probas de tuberculose repítense aos 45 días e non se sacrifican todos os animais. Desde os sindicatos agrarios invítase a modificar esta situación e apuntan que a tuberculose se mantén en poboacións de animales salvaxes, sobre todo os corzos, porque a declaración de Galicia como zona cero de enfermedade non se axusta de toda a realidade. Ademais, indican que reses procedentes de outros territorios que non están declarados como zona cero entran habitualmente no territorio de galego, por mala suerte que aquí a política agraria nos últimos anos non confiou nada nos centros de recría, sírvase o pouco apoio que tuvemos ao da Diputación. Galicia necesita estar comprando seguido recría porque nunca se apostou desde a comunidade autónoma a favorecer estes centros. Ni siquiera no noso centro de recría da Diputación tivemos o apoio da Xunta, ni nunca o viron ben. Pero seguimos comprando reses de zonas que non están declaradas zona cero continuamente. No que fai que as axudas, a Xunta presume sempre de que hai disponibilidade total de fondos para indemnizar os afectados e que volvan a mercar o gando para reiniciar a explotación. Esta afirmación é bastante discutible. No pasado mes de xaneiro, a Xunta anunciaba que dispoñía de 125.000 euros para indemnizar os posibles afectados polos casos de tuberculose bovina. Non parece unha cantidade moi elevada, porque co que costa unha recría e baleirado dunha explotación, eu teño algunha cerca do meu territorio que se necesita $500.000 euros para facer esa reposición, co cal os 125.000 iríanse nun momento.
Sobre todo, temos en conta que nun só caso, como o de Manzaneda, os responsables da explotación van recibir uns 42.000 euros. Isto xa consume case un terzo das axudas disponibles para todo o ano. Eu alegro-me moito que estemos na zona cero, pero non hai que descuidar isto. Nosotros vamos a apoiar íntegramente a moción, aunque o saneamento do ano no punto S perxudica seriamente a moitas explotacións extensivas, pero si o que debería de facer a Xunta sería controis máis aleatorios, incluso subvencionados coas ADS para que isto... Hoxe estamos en zona cero, mañá, pois, ao mellor, estamos de outra maneira, co cual creo que non debe descuidar a Xunta de Galicia facer isto. Estamos totalmente de acordo ca moción, repito, recalcar ese punto, pero eso non implica que o noso voto é favorable. Creo que a Xunta, que é responsable do saneamiento, debe incidir e debe facer máis controis aleatorios para que isto non se nos vaya das maus. Podemos presumir de zona cero, pero debemos manter isto, porque ao mellor, á volta da esquina, estamos con un problema serio e grave, co cual, señor Santos, eu penso que estamos ben, pero a min esos datos que vostede manexa e de que todo está limpio, as enfermedades logo chegan antes do que parece, e creo que hai moito descuido por parte da Xunta de continuar a facer un traballo que necesitan as granxas. Moitas gracias. Gracias. Don José María, segundo turno para don Daniel. Ben, no relativo ás compensacións ás ganderías afectadas por un baleirado sanitario por tuberculose bovina, as dúas liñas complementarias establecidas pola Xunta de Galiza para compensar o lucro cesante e para a reposición dos animais sacrificados manifestáronse totalmente insuficientes. No caso dunha granxa media, as perdas oscilan alrededor dos 30.000 euros. As axudas compensatorias non cubren a perda total do baleirado, tendo en conta que a eliminación de todo o gando da explotación é de obrigatorio cumprimento. Ademais, as persoas titulares das granxas deben de ocuparse as soas de repoñer animais con cualificación sanitaria apta, voltando a adaptar os animais novos ao manexo da granxa e logo agardar unha media de 2 anos para ter a granxa a pleno rendemento. Como dixen anteriormente, as axudas que a Xunta de Galicia contempla non cobren o global de perdas dos gandeiros. Dunha banda, non alcanzan en modo alguna para a reposición dos animais sacrificados que se atopan en idade de produción madura aos precios de mercado e, por outra banda, tampouco toman en consideración as cantidades que os gandeiros deixan de percibir polo dano inflixido. En conclusión, as indemnizacións non acadan o custe real que ten a reposición ou reparación dos danos polos prexuícios que ocasiona un baleirado sanitario. Esvaécense así o traballo e aforros dunha vida investida nunha explotación de vacún de carne de alto rendemento. Este tipo de situacións contribuye a incrementar o abandono da actividade agrogandeira e desalenta o relevo xeracional, co agravante que moitas das zonas gandeiras de vacún son especialmente sensibles pola depresión demográfica a que se ven sometidas como os concellos do interior e da montaña de Lugo. Dende o BNG entendemos que unha xestión correcta debe incluir unha análise máis pormenorizada da problemática e buscar solucións adaptadas á realidade do noso agro. A Xunta de Galicia debe realizar unha continua e correcta información aos gandeiros de todos os protocolos sanitarios para incentivalos a evitar incorporacións de gando de risco. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Señor Santos. Gracias, presidente. Estou de acordo co señor Arias que hai que ser cautos con este problema e hai que seguir instando ás administracións a que sigan polo camiño adecuado, como está de agora. A enfermedade hemorráxica chegou ata Galicia pola inoperatividade en parte do Ministerio, ao que vostedes apoian incondicionalmente en Madrid. En vez de prohibir movimentos de gando entre comunidades autónomas, permitiron que os animais se seguisen movendo indiscriminadamente
aínda que semana a semana o incremento de zonas afectadas dende sur de dirección norte fora exponencial. Permitírono ata ben hai pouco. Cando falan da lingua azul, deberían recordarlle tamén aos seus amigos de Madrid que non actuaron igual coa EH e de paso pedirlle que sufraguen o 100% dos gastos de vacinación que eles mesmos impoñen como obrigatorio, en vez de deixar a Galicia unha vez máis sola ante o perigo sin dotar de medios. Miren, vostedes tamén queren facer unha política que eu politicamente lle chamo ruín, que ata se queren aproveitar dunha situación débil e frágil de calquer familia que se vexa na obriga de facer un baleirao da súa explotación. Unha vez que son coñecedores dun positivo, dunha explotación, ali se presentan para dar esa cartallada electoral. Non están vostedes tan rápidos en reclamar axudas ao Goberno Central nin para o lucro cesante nin para as axudas de reposición. Por que en vez de ganalos non lles din a Galicia, que foi a primeira comunidade autónoma en pagar o lucro cesante aos gandeiros que sofren un baleirado e faino con fondos propios? Por que non lles din eso? Por que non lles dan ese dato? Non se enganen, nin a vostedes mesmos, nin enganen aos gandeiros. Fáganme caso. E súmense pedindo máis fondos ao Goberno Central. Non traten de confundir e danar, non recomenden, como fixeron en algún caso, que non sacrifiquen os animais dun rabaño no que se aislou a bacteria de tuberculose. Non o fagan, porque vai sair perjudicado Galicia e os gandeiros. Non traten de aproveitarse políticamente dunha situación tan dura e dolorosa para unha familia. Non queiran sacar tallada electoral, porque non todo vale, señor García, non todo vale. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Santos. Señor Arias. Sí, quero dicir que cando oigo o señor Santos dicir tallada electoral, dicir competencias, mezclar aquí o Ministerio, que as teñen vostedes. Mire, está recibindo varios concellos a non autorización de feiras ao aire libre, causando moitos problemas hasta que lle lo piden por escrito á Xunta e lle lo mandan. Feiras que temos datos de todo eso. Pero bueno, señor Santos, eu alégrome polo menos que cambiáramos de conselleira e nombraran a alguén relacionada co agro e co sector leiteiro, neste caso, porque a ver se nos vai un pouquiño a cousa mellor. Pensei que o iban a nombrar a vostede, a verdad. Pero bueno, foi desafortunada a declaración de nada máis chegar, que xa fixo mención o compañeiro do BNG, que xa tuvo que reprender o señor Rueda na rueda de prensa por dicir que vai do ADN dos galegos queimar o monte. É unha gran metedura de pata. Pero bueno, eu creo que non se debe descuidar isto, é moi importante mantelo a Galicia na zona cero. E nada máis, a verdade teño que dicir unha cousa que teño que defender neste caso, non ven a conto moito, pero si o alcalde de Monforte, presidente da Diputación. Mire, eu sou socio do CRAEGA fai anos, membro do CRAEGA. Non me extraña que o compañeiro Mejide non faga intervención no segundo turno, porque ou foi utilizado ou por descoñecemento ou fixo adrede, por calquera das dúas cousas meteu a pata, porque por traballadores do CRAEGA xa hai 2 anos que está todo isto en marcha a trasladarse a Lugo, que recibiron queixas, e eu como membro do CRAEGA podo dicilo. Entonces foi utilizado. Este fin de semana, a verdad, se estuvo recluído, pouco pudo meditar, non soubo como salir dun gaño que cometeron. Ao Concello de Monforte non se pode acusar deso, de ninguna maneira, nin ao presidente da Diputación. Fixeron o que tiñan que facer, pero desde o Partido Popular utilizaron isto cando xa tiñan comprado e feito o sitio para marchar. Pero bueno, en política todo vale, pero todo ten un límite. Moitas gracias. Gracias, señor Arias. E turno de peche para don Daniel García. Ben, señores do Partido Popular, non escurran o bulto, nin boten balos fora neste tema tan importante para o futuro dos nosos gandeiros e gandeiras, como están a facer, como coa expansión da vespa velutina, a rata toupa e demais problemáticas do rural galego e provincial. Dende o BNG, nesta e nas demais institucións, seguiremos loitando por un rural vivo, loitando ao carón da xente do rural, apostando sin fisuras polo ADN da nosa veciñanza. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Sometemos a votación esta iniciativa do BNG en apoio ás gandeirías. Votamos.
Falta un voto. Bueno, ahora parece que están. Votos emitidos 25. Votos a favor 13. Votos contra non hai. Abstencións 12. Queda, por tanto, aprobada esta moción. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para que a Deputación de Lugo asigne un convenio propio para o persoal do Servizo de Limpeza dos centros dependientes de titularidade provincial. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do presidente don José Tomé Roca e das señoras deputados e diputadas dona María del Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, membros do Grupo Provincial Socialista, e do señor deputado don Daniel García Fernández, membro do Grupo Provincial do BNG, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Demetrio Salgueiro. Bos días, gracias, señor presidente. Bueno, traemos esta proposta hoxe con espírito constructivo e coa vontade de chegar a un acordo unánime, xa que é un recoñecemento a todas as traballadoras e traballadores do sector da limpeza que desenvolven o seu traballo nas dependencias provinciais. Que o sector da limpeza realiza un traballo fundamental para garantir a seguridade e a higiene dos espacios públicos está fora de toda a dúda e que é un traballo que require dedicación, experiencia, tempo e profesionalidade tamén. Durante a crisis do COVID-19, estas traballadoras e traballadores foron decretados como esenciais e en moitos momentos poñeron incluso en risco a súa saúde para desenvolver o seu traballo. Lonxe de ser recoñecido, trátase dun sector moi precarizado, donde o 95% das súas traballadoras son mulleres e un 80% delas traballa a tempo parcial e con salarios moi por debaixo, en moitos casos, do salario mínimo interprofesional. Un sector que se ve obrigado a poñerse en folga indefinida para defender os seus dereitos o pasado 16 de outubro, ante a negativa de poder negociar un convenio colectivo que levaba vencido dende finales do ano 21. A folga chegou ao seu final tras algún acordo o pasado 22 de febreiro, pero aínda hai marxe para mellorar estas condicións laborais. Noutras dependencias desta provincia, o sector da limpeza ten un convenio propio, como son, por exemplo, o Hospital Lucas Augusti, o edificio administrativo da Xunta ou as dependencias da Universidade de Santiago de Compostela na provincia. Recentemente, fai menos dun mes, o Concello de Lugo aprobou esta mesma proposta por unanimidade, que o Concello estudiara a elaboración dun Concello propio para as traballadoras e traballadores dependentes do Servicio de Limpeza do Concello de Lugo. Isto é o que traemos hoxe aquí. É o momento de reflexionar e cambiar as cousas e darlle o valor e a importancia que ten o traballo destes profesionais e estas profesionais. Consideramos que a Diputación de Lugo debe garantir unhas condicións de traballo dignas e ser un exemplo otorgando dereitos e recoñecendo este sector. Por iso, a proposta de acordo que traemos hoxe é instar ao Goberno provincial a que estudie as posibilidades legais e convencionais de aprobar un convenio propio para o sector da limpeza dependente da Diputación Provincial de Lugo. Ou, en outro caso, tamén equiparar aos traballadores e traballadoras do Servicio de Limpeza a outros traballadores e traballadoras que desempeñan o seu traballo na mesma categoría e nivel na Diputación Provincial de Lugo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Salgueiro. Polo Grupo do BNG, ten a palabra dona Iria Castro. Moitas grazas, presidente. Bueno, bo día. As traballadoras, estamos de acordo en que as traballadoras do sector de limpeza de Lugo, e todas en xeral, fan un traballo fundamental todos os días nos seus respectivos postos de traballo, pero foi durante a folga que nos deron unha lección a todas e a todos, unha lección de compañerismo, de colectividade e de forza. Para min, o debate da moción de hoxe deuse no seu momento, cando aínda en conflito apoiamos en fisuras a loita das traballadoras. Sen fisuras non, porque o PP naquel momento xa quixo abrir unha fisura no conflicto, unha emenda de engádega que ven hoxe transformada en moción para este pleno.
porque di que aínda hai marxe de mellora. Pois son iso estamos de acordo. Eu creo que todos os acordos teñen marxe de mellora. Todos os acordos teñen marxe de mellora, pero non creo que sexan vostedes, precisamente os do Partido Popular, que o único apoio que fixeron as traballadoras durante a folga foi votar a favor neste pleno, que teñan que ir de salvadores desta causa, porque esta causa e as melloras do convenio conseguironas elas soas mediante a movilización sindical. E por iso imos lembrar varias cousas para poñer en contexto esta moción. A folga, como saben, comezou o pasado 16 de outubro e a partir daquel momento sucederonse moitas manifestacións nas rúas de Lugo. Ningún representante do PP foi a elas a apoiar as traballadoras. A Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, que hai veces que parece que non gobernan en ningún sitio, ten competencias a través do Consello Galego de Relacións Laborais para exercer o papel de mediadora e simplemente púxose de perfil. Durante a folga, Alfonso Rueda visitou Lugo e non quixo falar cas traballadoras e o flamante delegado da Xunta de Galicia, en Lugo, Javier Arias, tamén entrou polo garaxe do multiusos para non atoparse con elas. Ese é o apoio que lle deron. E por se teñen pouca memoria, lembrolles que durante a folga foi o Partido Popular no Concello de Lugo quen estivo poñendo presión no goberno municipal pola limpeza das aulas en diversos centros educativos en lugar de tomar distancia, entender que as traballadoras estaban inmersas nun proceso de folga para a negociación dun convenio. Non. Por iso, para min, a pregunta que nos temos que facer aquí é por que fai isto o PP agora? Pois é un exemplo de, digamos, lavado de cara. Dicía o señor Santos na anterior moción que non todo vale, que non podemos intentar sacar tallada electoral de tantas familias. E creo que isto se pode recuperar para esta mesma moción. Estamos falando de máis de 150 familias que estuveron en folga durante máis de 400 días para negociar un convenio colectivo. Así que non podemos vir empañar esa folga con esta moción. Despois falarei da proposta de engádega que lles presentamos. Grazas. Gracias, dona Iria. Ahora, por o Grupo Socialista, ten a palabra a dona Pilar García Porto. Bueno, gracias de novo, señor presidente. Partindo da base de que nós entendemos que nas negociacións colectivas a unión fai a forza, igual que noutros aspectos da vida, porque un convenio ou varios convenios que respondan só aos intereses dun grupo limitado de traballadores aboga unha posición máis débil no conxunto. Sorprende que agora vostedes, o Partido Popular, este na defensa dos dereitos dos traballadores, neste caso das traballadoras da limpieza. A compañeira deputada señora Iria esgrimía un argumento, eu me atrevo a sumarlle outro máis. Tal vez non só estén intentando facer un lavado de cara, senón que ao mesmo tempo estén traballando nun divide e vencerás. Pero, bueno, o Partido Popular saberá a que intereses responde. O certo é que agora o Partido Popular se quere levantar como gran defensor dos dereitos dos traballadores. O certo é que o Partido Popular é o mesmo que vota en contra da subida do salario mínimo interprofesional, o que vota en contra da subida das pensións, é o mesmo Partido Popular que estaba desaparecido, tal e como acaban de dicirlles tamén, cando estas traballadoras estaban en folga e manifestándose, é o mesmo Partido Popular que tamén estivo desaparecido cando nesta Deputación se aprobaban as cláusulas sociais nos contratos coas empresas, tamén é o mesmo Partido Popular que tamén estivo desaparecido cando este goberno habilitou unha fórmula de pago das nóminas das traballadoras da limpeza das empresas que están prestando servizo na Deputación, xa que por problemas económicos desas empresas as traballadoras non cobraban a fin de mes. Pois, en fin, ese Partido Popular é o que agora aparece con oportunismo, con populismo, como suele facer, tal e como caracteriza, e, en fin, isto é o que temos ante nós. Este asunto foi debatido no Concello de Lugo, foi enmendado polo Partido Socialista e agora traen a pleno non a versión original, tal como levaron o Concello de Lugo, senón que o traen con co contido desa enmenda do Partido Socialista no Concello de Lugo. Convén dicir tamén que este persoal ao que se refiren é persoal subrogado, non é persoal da Deputación, e aínda con moitas dúbidas sobre a capacidade legal do que o Partido Popular pretende no fondo, pois nós estudiaremos
tal e como propuxo o Partido Socialista no Concello de Lugo, as posibilidades para que conten con un convenio da limpieza, neste caso no seo da Deputación de Lugo. Muchas gracias. Señora Porto, don Demetrio, segundo turno. Moitas gracias. Bueno, repito o espírito construtivo da iniciativa. Utilizar neste caso a palabra populismo pareceme sacar as cousas de lugar, pareceme un pouco exagerado. É o único punto de todos que levamos tratado máis de 2 horas no que esta institución ten competencia. Levamos falando 2 horas de moitos asuntos nos que o que se vota aquí de pouco vai valer, pero este punto en concreto pois sí que depende directamente desta institución, non? Entón, é algo que pedimos, é algo que creemos que as traballadoras deste servicio teñen dereito e que deberíamos dar un exemplo e apoiar esta iniciativa. Por lo menos estudiar esas posibilidades de ter un convenio propio ou, se non, pois, por lo menos igualar as súas condicións laborais ao resto de traballadores desta institución. Nada máis, moitas gracias. Gracias, don Demetrio. Doña Iria. Gracias, presidente. Falamos de que esta moción, temos que dar exemplo ás administracións. Todas temos que dar exemplo. Polo que leo na súa moción, o Servicio de Limpeza do Hospital Lucas Augusti ten un convenio propio, é certo, pero o Servicio de Limpeza do Edificio Administrativo da Xunta non, ten un acordo de equiparación, pero hai máis. O Servizo de Limpeza do Instituto Galego de Vivenda e Solo tampouco ten convenio propio. E que medindo o Servizo de Limpeza das Residencias das Gándaras? Pois tampouco. E as traballadoras do Servizo de Limpeza da USC teñen un acordo de melloras con equiparación. Nas diversas reunións que mantivemos con varios sindicatos comentáronos isto, entón, por iso, traemos esta proposta de engádega, que, ao igual que nós imos votar a favor da moción, porque tamén coñecemos este espírito constructivo e nos estábamos de acordo antes, estamos de acordo hoxe, e por iso traemos esta proposta de engádega, porque todas as administracións temos que dar exemplo, incluído a que goberna o Partido Popular. Entón, nesta proposta instamos a Xunta de Galiza que estude as posibilidades legais e convenciais de aprobar un convenio propio para todos os servizos de limpeza que dependan desta institución. Esperamos que aproben tamén, que acepten a emenda e que voten a favor. Porque senón virían exixindo algo aquí, algo que vostedes non estarían cumprindo. No pleno anterior no que debatimos isto, a compañeira Carmen José chamounos cínicos, pero pregúntome se con esta moción non virían darnos unha lección de cinismo, porque pregúntome o que tipo de moción é unha que só pide melloras para traballadoras dunha institución e non para o colectivo en xeral. Como dicía antes, é unha moción de lavado de cara para que non lle importan as traballadoras nin as familias que hai detrás, e que só traen esta moción a pleno para desprestixiar esta loita, que é un exemplo para toda a clase obreira e de loita feminista contra a precariedade e a explotación dun sector esencial e feminizado. Xa lles dixen antes que nos imos votar a favor, non porque nos parezca, de feito que é unha proposta xa reciclada, dunha emenda pasa unha moción no Concello de Lugo, unha moción para aquí, pero somos conscientes de que isto pode ser unha punta de lanza para seguir mellorando a vida das traballadoras e nós estamos aquí traballando por iso. Grazas. Gracias, dona Iria. Dona Pilar, segundo turno. Ben, simplemente reiterar o dito durante o primeiro turno de intervención, recollendo o guante desa proposición, desa proposta que entendo o Partido Popular nos traslada como constructiva. Así o tomaremos, aínda que temos bastantes dúbidas sobre a intencionalidade de que un día está en contra e o día seguinte está a favor de defender os intereses dos traballadores e das traballadoras, pero tal como dixen antes, non imos a ser nós os que nos opoñamos a estudiar, tomar medidas que poidan favorecer a estas mulleres. Así que aí está a nosa proposta tamén. Moitas gracias. Turno de peche. Señor Salgueiro. Moitas gracias polo apoio á proposta. Non vamos a aceptar a emenda, xa que sería mezclar as responsabilidades de dúas entidades diferentes. Aquí o estamos tratando o que depende directamente desta institución. En tal caso, sería para tratar en unha moción independente a responsabilidade da Xunta, ou mesmo levala a través dos seus representantes ao Parlamento de Galicia, que é onde se deciden as competencias da Xunta. Pero, en este caso, creemos que a importancia da moción é para as traballadoras desta institución, donde aquí está a competencia. Moitas gracias.
Gracias, don Demetrio. Sometemos a votación esta iniciativa do Grupo Popular. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, moción do Grupo Provincial Popular para poñer en marcha un plan de impulso industrial de solo da Deputación de Lugo. Dictamen da Comisión. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente don José Tomé Roca e das señores deputados e diputadas dona María del Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira Morandeira, membros do Grupo Provincial Socialista, e do señor diputado don Daniel García Fernández, membro do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, acorda dictaminar favorablemente a moción presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Polo Grupo Popular ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Bueno, vamos a facer unha breve análise da situación industrial da provincia de Lugo e eu creo que aquí o que non me poderán negar é que cando menos é mellorable. É mellorable no sentido máis amplio da palabra. É unha situación preocupante se nos vamos ás poblacións máis grandes, como a de Lugo Capital. Efectivamente, está pasando por problemas especialmente preocupantes en canto a tramitación de licencias para a posta en marcha de novas iniciativas. Certo que está funcionando ben algún polígono como das Gándaras, que ten unha ocupación do 100% e que se venden o 100% das parcelas que se poñen a disposición. Noutras poblacións tamén grandes, pero de un pouco de menor entidade, sí que estamos vendo tamén problemas. Dende Monforte ata Ribadeo, vemos como non hai toda a iniciativa ou o polo industrial que nos gustaría para esta provincia. Falta emprego, pero sobre todo falta posibilidades para as persoas máis xóvenes para emprender proxectos vitales nestas poboacións. E se nos vamos a municipios de menor población, ou onde o tamaño do seu número de habitantes é moito menor, pois a situación é realmente preocupante. Isto non é nada novo. Poderán decir que é culpa da Xunta, seguramente, porque dirán que é competencia total a política industrial da Xunta de Galicia, e é certo que é competencia, pero non é menos certo que na política industrial hai moitos actores implicados, como as deputacións, como os concellos. En definitiva, o necesario é que as administracións traballemos de forma conxunta para xerar ese terreo ou ese caldo de cultivo para que entre todos consigamos iniciativas empresariais e emprego na nosa provincia. E un pouco no que afondamos nesta iniciativa ou que pedimos con esta iniciativa a este Salón de Plenos. Dende o Partido Socialista de onde venega nos últimos anos nesta Diputación parece que a veces xogan á contra, non o tomen ou non o digo con acritud. Vímolo no último pleno, cando falábamos de Altri, e como se pronunciaban en contra desta iniciativa. É o mellor exemplo, quizás. De feito, no Salón de Plenos do Concello de Lugo, hai uns días o PSOE e o BNG pediron prevaricar, con todas as letras. Pediron literalmente e votaron a favor, algún dos membros que levantou a man nese Salón de Plenos está hoxe aquí sentado, pediron que a Xunta de Galicia informase en contra un proxecto aínda que cumplise coa lei. E iso en todos os sitios é prevaricar. E isto pasa ao longo de moitas ocasións. Por eso, ata a súa secretaria de Estado tivo que vir a poñer cordura e a decir que se o proxecto de Altri cumpre coa lei, pois hai que impulsalo, que non queda outro remedio, pero que o PSOE e o BNG tamén aplaudían cas orellas cando o goberno de Sánchez impediu a tramitación ou a posta en marcha da lei do litoral, que, por certo, tivo que vir ao Tribunal Constitucional a salvagardar os dereitos dos galegos e, sobre todo, do noso litoral. Porque se por vostedes foran, cargaríanse un montón, non sei se que lles pasa a señora de Antas e ao señor Rivera, que deben estar discutindo ou algo que bracean bastante, deben estar nerviosos. O que está claro é que esta Diputación ten moito que facer e o que está claro é que nesta provincia, para o PSOE e o BNG, canto peor, mellor. É o que están intentando facer, que é ese boicot permanente a calquera iniciativa na provincia. Por que sacamos a colación os polígonos industriais da Deputación? Bueno, pois porque no seu momento a Deputación Provincial apostou pola creación deste tipo de polígonos para permitir a implantación de negocios ou incluso o traslado de negocios para
poder facilitar o seu crecemento nos municipios nos que se comprometeron. Se non me fallan os cálculos, comprometéronse no seu momento 29 polígonos, dos cales solo están feitos únicamente 8, é dicir, simplemente están feitos un de cada 4 dos comprometidos. Non sabemos por qué, pero entendemos que dende a Diputación debemos afondar nesta iniciativa, porque isto significa poñer a alfombra vermella a quen quere implantar un negocio ou poñer en marcha unha iniciativa empresarial nesta provincia. Do contrario, dende esta Diputación non estaríamos facendo este traballo. De feito, digolles máis, de acordo cos datos que consultamos a raíz de xuntas de goberno, dos boletís oficiais da provincia de setembro do 21 e de xullo do 21, así como a plataforma de contratos, estimamos en 130 aproximadamente as parcelas de polígonos industriais da Diputación que están vacíos. Por eso, hoxe, dende o Partido Popular, o que lles pedimos é máis traballo, máis pulo ao emprendemento, ou máis axudas, un plan de captación de empresas, difusión das bondades destes polígonos, de algún xeito intentar captar inversores, sobre todo cun único obxectivo, e é poder asentar poboación e que a xente que queira quedarse a vivir na nosa provincia teña a posibilidade de ter garantido un proxecto de vida aquí. Muchas gracias, señora Mejide. Polo Grupo Socialista ten unha palabra don Pablo Rivera. Bueno, eu non tiña pensado decirlle de que estábamos a falar, porque non ten exactamente que ver con esta moción, pero voulle dicir. Pois vostede nos acusaba de que somos perigosos, de que o presidente fai non sei que. E mira, estábamos falando a señora Porte máis eu de que sabe quen é perigosa. Vou exercer o meu dereito de rectificación. Unha persoa, a presidente do Partido Popular, que estuvo sentada aí, que a través de anónimos tuvo durante 7 anos a moitas persoas investigadas. E falta o día no que se dignara a pedirlle perdón a todas esas persoas e a todas as súas familias. Ese é un claro exemplo de como traballa o Partido Popular. Estábamos a falar deso, por eso braceábamos, que nos dixemos, nos nunca estaríamos dispostos a chegar a eses límites os que vostedes chegan. Non o acusa vostede. Se a ve, que non sei se leva ben ou mal, dígallo da miña parte, que estou agardando unha rectificación pública para toda esa xente, non só políticos, que había de todo, para grandes profesionais. E falta o primeiro día, deso estaba falando. Veñen vostedes aquí a falar dos polígonos industriais. A ver, residencias, polígonos industriais, turismo, carreteras. A mí sóbrame a Xunta de Galicia, de verdade o digo, sóbrame, pero de verdade que yo digo, non me tome a mal, porque eu non teño claro aínda que é o que fai a Xunta de Galicia. Se hai que facer residencias, a Deputación. Se hai que impulsar os polígonos industriais, a Deputación. Se hai que mover unha pedra, a Deputación. E digo, se está moi ben, se xa sei que é o papel que lle ordenaron que fixese aquí, pero volvo a reiterarme, son inútiles políticamente, inútiles políticamente a esta provincia. O que tiñan que facer é, en lugar de pedirlle á Deputación que impulse os polígonos industriais, que desto falaremos, é dicir a Xunta de Galicia, que ten competencias na materia moi claras, que desenvolvan non só polígonos industriais, senón unha política industrial. Vostede acaba de decir, eu creo que se lle foi un pouco a cabeza, que non sabemos por qué, pero que a Diputación ten que facer un plan industrial, ou ten que impulsar os polígonos industriais. Home, a ver, vostede falaba de añoranzas, no que nos tiñamos añoranzas, pero a ver, aquí os que teñen añoranza con Suplusa son vostedes, Estaban moi in love con Suplusa, e xa levamos 4 anos sin ela, por favor. Home, supérenlo. É que están nas 5 fases do estado de duelo, despois dese idilio tan romántico que tuveron con Suplusa, que primeiro é a negación, despois é a ira, despois negocian, e ora non sei se están na depresión ou na aceptación. Pero supérenlo. A min recórdame aquela canción do señor Sabina que decía matarme contigo si te mueres e morirme contigo si te matas. Supérenlo, home, por favor. Sean realistas e falen con propiedade, que me ven mezclando aquí áltricos polígonos industriais. Home, señora Mejide, volta a vaca no trigo. Ben, outra no millo. Outra vez, venga, darle aquí con polígonos industriales, pero vamos a ver, se eso se disolveu fai máis de 4 anos, que algún dos seus compañeros que está aquí formaba parte de Suplusa, como queren que fagamos as cousas? Que si polígonos, que si residencias, que si benestar social, que si SAF, que si... Eu o que non sei é o que fai a Xunta de Galicia. Pagar as libranzas de algunha xente que está nas residencias. Home, pois... A ver, eu, de verdade, que eu creo que hai que ser serios cando un fala destas cousas e vir con argumentos, porque, mire,
Esta Deputación, a pesar de non ter ningunha competencia en desarrollo de solo industrial, a día de hoxe, e por moito que digan que nós non facemos nada, podelle dar algúns datos, e poden mirar as noticias en vez de ir aí en función do que lle din, e pode, aquí hai algún alcalde, está o alcalde de Cospeito, que nos recibiu fenomenalmente ben na entrega dese polígono industrial, un dos investimentos máis importantes de Cospeito nos últimos anos. Se están a vender as parcelas en Chantada, se están a arranxar os accesos ao polígono de Rábade, pregúntenlle ao alcalde da Fonsagrada canto pon a Xunta no seu polígono industrial. O que pon son problemas. O que pon son problemas. E, bueno, aquí xa está el rizar el rizo, porque isto a mí pareceme maravilloso, que é la joya de la corona, que o Porto Seco de Monforte. Pero está preocupado porque en Monforte non hai solo industrial. Pero si ten ali máis de 30.000 metros cuadrados. Non están paralizados, están bloqueados deliberadamente. E esta debe ser desas cousas na que vostede non está tan de acordo ca súa voceira. Xa lle preguntaré un día a Cati, que me levo bastante. Ben, oye, nesto como está o Partido Popular da provincia? Que pensa vostede? Que pensa a señora Mejide? Que pensa a señora Candia? Vamos a castigar a Monforte? Porque eu non o teño claro. E ademais desto, pois mira, voulle dicir, levamos 24.618 metros cuadrados de superficie de polígonos vendidos e hai 9.000 metros cuadrados pendentes de venderse. O sea que, bueno, que non facemos nada, eso dirá vostede, pero non yo creo, porque yo podo demostrar. Gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Polo BNG, ten agora a palabra don Daniel García. Ben, parecenos canto menos curioso que traian ao pleno deste ente esta moción, cando a Xunta de Galicia leva sometendo esta provincia a un total abandono na oferta de vivenda pública con casos tan sangrantes como o propio barrio da Tinería. Para que o teñan presente, porque creo que non o teñen presente, imos enumerar un pouco os acordos dos que falaba tamén o compañeiro Pablo Rivera, da cesión de solo de uso industrial deste ente nos últimos anos con concellos da provincia. Aínda que non sexa competencia da Deputación, repito, para que lles quede claro que parece que non teñen claro as competencias de cada entidade. Abril de 2023, polígono industrial de A Fonsagrada. Está aquí o seu alcalde e concelleira tamén Iria Castro. A Deputación de Lugo e o Concello de Fonsagrada formalizaron o acordo polo que a institución provincial achega o 90% do investimento necesario cunha dotación de casi 2,5 millóns de euros e o Concello achegará outros 270.000 euros. O proxecto contempla a preparación dun terreo de case 35.000 metros cuadrados distribuído en 15 parcelas, máis de 200 plazas de aparcamento, bueno, un pouquiño datos. Marzo de 2023, polígono industrial de Cospeito, está tamén aí o seu alcalde, Cospeito, Concello gobernado polo Partido Popular, non se esquezan, para que despois non tachen de discriminar a Deputación, aos concellos do PP dende a bancada da oposición. O Goberno provincial asumiu o pasado mandato o proxecto do Parque Empresarial de Cospeito, repito, gobernado polo Partido Popular, que estaba en mans da extinta Suplusa e na actualidade xa ten completados todos os traballos de urbanización que lle correspondería cometer. O investimento total foi de 1,3 millóns de euros. Creo estar no certo. As obras consistiron no movimento de terras, instalación das redes de saneamento, pluviais, abastecemento e demais instalacións. Xaneiro do 2022, polígono industrial de Ourol. A Deputación sacou adiante un procedimento de concurrencia pública para hallar dúas novas parcelas situadas no polígono industrial do Pousadoiro, Ourol, non Oural, Ourol, que extinguida a Suplusa, xestiona directamente a Deputación de Lugo. Vistos estes exemplos, está claro o compromiso deste Goberno provincial cos distintos concellos. A nosa pregunta é, que fai a Xunta de Galicia con competencias plenas, repito, competencias plenas neste ámbito a través de Xestur S.A., Xestións do Solo de Galicia? Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Señor Rivera, segundo turno. Perdón. Don Antonio Miguel. Non pasa nada, presidente, moitas gracias.
a verdade, non sei que farían sin a Xunta de Galicia. Probablemente non poderían casi nin respirar nesta bancada socialista e nacionalista, porque ao final é o seu leitmotiv, a súa forma de vida. Nombrala ata, eu creo que hasta cando, non sei, ata cando van a pedir o café na barra do bar, non sei. Miren, o señor Rivera, a verdade é que non lle preocupa o solo industrial, nin a política industrial desta provincia, porque se dedicou un rato a falar da señora Candia, outro rato a falar da voceira de Monforte, outro rato a falar... Vexo que as iniciativas empresariais non lles importan, o que asentamento de población na provincia non lle importa. E o compañero do BNG agradezcolle que nombrou unha serie de polígonos que efectivamente probablemente descoñeza a situación real na que están, porque senón non os citaría. Por exemplo, Ourol, porque agradezo que citase Ourol. Esta é a situación de Ourol. Hai 3 parcelas, non sei se estivo ali, eu estive fai pouco. Ourol, non Oural, digo para que non se confunda tampouco. Ourol. Este é o polígono de Ourol. Curiosamente, fai pouco tempo estivemos ali, o compañeiro Demetrio, José María e eu, e efectivamente esta é a situación de 3 parcelas, 3 vacías, porque a nave que había está quebrada e sin uso. Pero esta é a situación na que teñen o polígono de Ourol, repítolle, non Oural. O de Fonsagrada invitaría ya que fora a velo tamén, porque non hai nada. Non hai nada. E se quere pode ir ao de Castroverde, de paso, porque esta é a situación. Está aí o alcalde. Hoxe está desbrozado, é verdad que pasou fai pouco a desbrozadora, aí ten razón o alcalde, que o conoce, vostede probablemente non. Pero esta situación, se quere digo o grado de ocupación das parcelas de Castroverde, porque o mellor se leva as maus á cabeza, tan só están ocupadas o 14% das parcelas. Esta é a realidade. E este é o de Baralla, miren, que parecida a situación o de Fonsagrada. Se queren, podelle decir que o mismo, porque árboles hai nos parecidos nos dous sitios. É a mesma realidade. Agradezo esa enumeración, porque a min permíteme tamén facer outra enumeración, como Abadín, Antas de Ulla, Baralla, Becerreá, Burela, Carballedo, Fonsagrada, Guntín, Láncara, Meira, Monforte, Incio, Páramo, Pantón, Pobra do Brollón, Poltria, Castela, Viveiro, Valadouro, e podería seguir, que son os compromisos desta Diputación de polígonos industriais, dos cales teñen os terreos para poder executalos dentro da Diputación e que os teñen paralizados dende hai ano. E agradezo tamén que se cito co polígono de Cospeito. Tamén o agradezo, porque estivo durante anos boicoteada e paralizada a súa entrega por este goberno provincial. Por tanto, tamén o agradezco. E tamén lle dou a noraboa ao alcalde de Cospeito por recibilo dunha vez por todas, despois do boicot que sufriu durante anos por parte desta institución. A verdad é digno que o recollan. O marxe de todo isto, dentro do Partido Popular, o que pedimos é unha política industrial de traballo, de captación de empresas, de seguir afondando na construción destes polígonos e de axudar o asentamento de población e os proxectos de vida en Lugo. Vostedes sigan falando da Xunta, de Candia, de min, de Cati e de quen queiran, que a nós non nos preocupa. Nós traballaremos pola provincia. Moitas gracias, señora Mejide. E agora sí, segundo turno, señor Rivera. Sí, claro, é que como despois só sube o seu corte ás redes sociais e non sube, pois viñalles bastante ben, porque saberían, por lo menos a xente podería comparar quen di a verdade e quen minte. Por lo menos, eu vou a subir os dous. Vou empezar a subir os dous, para que vexen como é vostede, como é o Partido Popular. Insisto, pídalle a señora Candia que pida desculpas públicamente. E despois o mellor reconsiderarei a opinión que teño sobre o Partido Popular nesta provincia. E non lle boto a culpa a vostede. Dito isto, vamos a falar de polígonos. Pero como pode vir aquí a falar de que a Deputación de Lugo, de verdade o digo, hai que ter moito cuajo para vir aquí a pedirlle a Deputación residencias, polígonos. Isto é terrible, señora Mejide. Eu non sei, sabe por que creo que o pide? Porque nunca tuvo capacidade de xestión. Nunca lle deixaron. Xa lle dixen, dígalle a Rueda que poña 3 meses inda que se de becario, home, para que vexo difícil que xestionar os fondos públicos. Porque é moi fácil sacar titulares de prensa, incluso denunciar con titulares de prensa. Eso é moi fácil. O que é moi difícil é xestionar os cartos de todos. E ven vostede aquí falando de polígonos industriais, pero se yo dixo o compañeiro Daniel, do BNG, eu dixo con absoluta claridade o que se leva feito, parecelle pouco. E vostede viu a web de Xestur na que hai
pois moitísimos metros cuadrados, 126.000 metros cuadrados de solo industrial baleiro, en Bóveda, en Cervo, Lourenzá, en Monterroso, en Muimenta, en Quiroga, en Taboada, en Viveiro, en Xermade, que non están a facer nada, señora Mejide, veñen aquí a cargarnos el muerto, como fan habitualmente. Pois non llo vamos a permitir, porque non estamos de acordo co que están facendo. Mentira, mentira, mentira. Fronte a incapacidade, mentira. En barro, mentira. Ese é o seu modus operandi. E iso non funciona desa maneira. Estamos traballando con alcaldes de todas as cores políticas. O señor alcalde de Cospeito Vío, se está traballando en Paradela, se está traballando en moitos outros sitios, na Fonsagrada. Claro, saca vostede a colación o tema da Fonsagrada. Pois, isto era algo que levaba o Partido Popular no seu programa, que a Xunta colaboraría en la creación dun polígono industrial. E claro, como candidato anterior, pois non lles foi de todo ben, pois ya la liaron. Agora que ten que ver? Pois a Diputación poñendo máis de 2 millóns de euros para ese polígono industrial. Quen aporta aí é a Diputación, e fai non Cospeito, fai non Rábade, fai non Chantada, fai non Baleira, fai non moitísimos sitios desta provincia. E que non fai nada, pois volvolle dicir que é mentira. Levamos máis de 1 millón de euros en ventas de parcelas. Temos outros 9.000 metros cuadrados que son máis de 300.000 euros pendientes de vender. E vostede sáleme con Altri. Bueno, é o que hai. Que llevamos a facer? De onde non hai, non se pode sacar. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Turno de peche xa para don Antonio Mejide. Perdón. Debe ser as súas redes sociales que me están despistando. Don Daniel, segundo turno. Ben, eu creo que cada día creo que o Partido Popular vive nun eterno día da marmota e que sempre elude a autocrítica propia sobre a propia xestión. A propia xestión de Xestur, como decía antes, xestión do solo de Galicia, sociedade anónima constituída o 23 de decembro de 2013. O obxecto social de Xestur Galicia nace para acometer no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia os seguintes fins: elaboración de estudios urbanísticos, incluindo a redacción de plans de ordenación e proxectos de urbanización, desenvolvemento da actividade urbanizadora, que comprende tanto a promoción e preparación do solo, a renovación ou remodelación urbana, a realización de obras de infraestructura urbana ou a dotación de servizos para a execución dos plans de ordenación, xestión e explotación de obras e servizos resultantes da urbanización, calquera outra actividade relacionada coas expresadas nos apartados anteriores, incluso a construción, aluguer e expropiación de naves, vivendas e locais industriais e comerciais. Tanto o propio Instituto Galego de Vivenda e Solo como Xestur están destinadas por competencias e fundamentalmente por capacidade orzamentaria a liderar a posta en disposición do solo necesario para o correcto desenvolvemento económico desta provincia. Acaten as súas competencias. Deixen de traer mocións demagóxicas a este pleno e tomen, por exemplo, a xestión desta Diputación e o compromiso para trasladarles aos seus compañeiros na Consellería do Territorio. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Señora Mejide. Bueno, en primeiro lugar agradezo que sean uns fervorosos seguidores das miñas redes sociales o señor Rivera e o señor Tomé. A verdad que é algo que me enorgullece. E despois, sí que lles digo, teño unha certa obsesión tanto no PSOE como no BNG coa Xunta de Galicia. E no PSOE incluso teño unha obsesión, por un lado, cos políticos do Partido Popular e polo outro coas disculpas, de verdade. Eu non sei se froito de algún complexo ou de algo que non teñen ben asumido, pero de verdade que en algo ou nunha moción que o único que buscamos é poñer en valor as máis de 130 parcelas que se poden comercializar dende a Diputación Provincial de Lugo ou que se poñen en funcionamento e seguir afondando na política industrial que levou a cabo esta Diputación durante as últimas décadas, cando intentamos poñer en valor o traballo e as iniciativas que se fixeron dende esta Diputación, vostedes viven esa obsesión constante contra a Xunta. E nós o único que queremos é, oigan, temos 9 polígonos, poñámolos a funcionar e fagamos campañas de captación de industria para estes polígonos e sigamos afondando nos outros máis de 20 que temos comprometidos. Pero é que isto é algo moi simple.
O que non entendemos é esa agresividade e esa obsesión constante de ir contra a Xunta de Galicia cando isto é algo noso, que xa o temos, que é da Diputación Provincial, e que nós queremos poñer en valor, e queremos que isto se traduza en proxectos de vida, en asentamento poblacional, en creación de empresas e de riqueza. O que creemos é que Lugo merece algo máis do que vostedes teñen este goberno. Moitas gracias. Gracias. Botou usted bastante máis tempo. Polas redes sociales, Aseguro que eu só teño WhatsApp. Por si sirve de información. Bueno, dito eso, pasamos ao punto número 9, que é dación de conta. Hai que votar. Xa está. Joga. A ver se sempre hai algo radioactivo. Bueno, votamos. Vota, Carlos. Que non? Votos emitidos 25, a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta proposta do Grupo Popular. E o meu erro nesta ocasión viña, pois estaba comentando aquí co señor secretario unha cousa que teño que dicirles despois que afecta o pleno do mes de maio. Por lo tanto, por eso estaba eu pensando en outra cousa. Sí, non do pleno de hoxe, do pleno do mes de maio. Pasamos logo ao punto, ora sí, número 9, que é dación de conta do acordo da Xunta de Goberno relativo á modificación e sustitución de investimentos incluídos no Plan Único de Cooperación cos Concellos 2023, correspondente ao Concello de Sarria. Punto número 10, dación de conta da comunicación da Dirección Xeral de Agricultura e Desenvolvemento Rural da Comisión Europea en relación co acordo achegado por esta Diputación relativo á moción en apoio e defensa das reivindicacións do sector agrogandeiro galego. Punto número 11, dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de marzo de 2024. En comunicacións de presidencia, o punto número 12, é onde les quero decir que, salvo error ou omisión, en maio, o día 22, é festivo porque é Santa Rita. Entonces, a comisión seguirá sendo igual o día 23, pero vai haber que convocar o venres 17 as comisións para que siga habendo os 2 días no medio lectivos, efectivos, que son o día 20 e 21. Por o 16. O 16. Hai que retrotraernos ao 16. Hai outro festivo máis. O Día das Letras Galegas. Bueno, pois entonces, quero dicirse que a primeira hora da mañá, a 10, ás 11, sería o último día para presentar iniciativas por parte dos grupos, para despois proceder a convocar a convocatoria das comisións, que a comisión se celebraría igual o mismo día que lle toca, que é o día 23, para que o martes, día 28, se poida celebrar o pleno. Vale, será a comunicación que lles quería avisar para que todo o mundo teña claro. Pasamos ao punto derradeiro, que é o día número 13, rogos e preguntas regulamentariamente formulados e, se non hai error, pois hai 2 rogos e 2 preguntas do Grupo Popular. Por ter o orden que teño aquí, para facer por ese orden, o primeiro rogo, formulario don Antonio Meijide sobre un paseo fluvial. Moi brevemente, presidente, gracias. Pois miren, hai momentos nos que a Diputación fixo as cousas ben, como este paseo, efectivamente. O paseo da Fervenza, que coñecerán todos, que conectaba Lugo co Concello do Corgo a través das illas, de Illa de Burneiros, a través do río Chamoso, cruzaba, evidentemente, como ben saben, incluso a confluencia do Miño e do Rato. É algo do que sentirnos orgullosos dende esta Deputación. Con este rogo que pedimos é que se lle dé un pouco máis de cuidado e que se lle dé un tratamento un pouco máis de detalle a ese paseo. Podemos ensinar algunhas fotos, pero
Evidentemente, isto non é algo deliberado, foi un froito de que caeron unhas árbores e supoño que en algún momento se irán a retirar ali, pero isto vai un pouco máis aló, que pedimos un pouco máis de cuidado. Este paseo no seu día eran máis de 20 kilómetros, tiña 2 metros de ancho os sendeiros e agora está nun estado, digamos que mellorable de mantemento. Entonces, o que pedimos, sinceramente, é mellorar e adecentar este sendeiro, este entorno fluvial da cidade de Lugo e do municipio do Corgo, de algún xeito que da Diputación se tomen un pouco máis en serios estes traballos de mantemento, dende o punto de vista e dende o plantexamento máis constructivo que podemos. Gracias, señora Mejide. O segundo dos rogos parece que os formulará dona Carmen José López. Moitas grazas, presidente. Bueno, pois, como igual non pasa moito por Sarria, pois vemos aquí pavimentos degradados, grandes buratos, cunetas desfeitas. A situación das estradas da Deputación xa é algo que ímos traendo. Xa sabemos que a vostede non lle gusta moito que insistamos neste tema, pero claro, a nos é o que nos reclaman os veciños, porque son moitas veces as infraestructuras que teñen máis cerca. Neste caso, facémonos eco do malestar dos veciños do meu municipio, do municipio de Sarria, ante os prexuicios que supón, como dicía, o deterioro da estrada LUP 5705 que pasa, que comunica con Escarlán e San Martiño da Torre, da LUP 5713 que pasa por Piñeira, que está destrozado, tamén outra estrada da que xa nos fixemos eco no seu momento, que é a LUP 4303 que vai ao Alto de Páramo e que, como digo, xa temos advertido do seu mal estado. A vista do exposto, pois solicitamos a este Goberno provincial que leven a cabo actuacións de reparación, de mellora do estado das estradas, como dicía, LUP 5705, LUP 5713 e LUP 4303, e que se comprometan a garantir un bon mantemento periódico de toda a rede provincial, en este caso das estradas que pasan polo municipio de Sarria. Gracias. Moitas gracias, doña Carmen. Non pido este pouco. Vamos toda a rede xunta, non? Vexo que seguen practicando a política do bache, pero van mellorando, porque este mandato ainda non enterraron o autobús, o sea que de momento están ben. Bueno, pasamos ás preguntas. Pregunta número 1, que formula don Jesús Manuel Núñez. Gracias, señor presidente. O Goberno da Diputación de Lugo adquiriu no ano 2005 o edificio coñecido como Casa Benedicto para cederlle ao Concello a través dun convenio, co obxectivo de mellorar a praza da Pobra de Navia de Suarna. Durante este tempo, no que contaba coa protección de patrimonio os distintos gobernos do PSOE e do BNG non fixeron nada por garantir a seguridade nas inmediacións deste edificio de 3 plantas moi deteriorado, situado nun dos lugares máis transitados do municipio. Recentemente, a área de patrimonio ven de retirar o réximen de protección sobre o edificio, o cal dá liberdade total á Diputación de Lugo e ao Concello de Navia de Suarna para decidir o futuro do inmoble. A vista do anteriormente exposto, este grupo formula a seguinte pregunta: que ten previsto facer o Goberno provincial con este inmoble, coñecido como Casa Benedicto, situado na Pobra de Navia de Suarna? Moitas gracias, señor Núñez. Para darlle resposta á súa pregunta, ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, pois eu para responder estas preguntas está facendo o Partido Popular, non sei se teño un historiador vostedes, eu case teño que contratar, e como non había, pois fun eu a investigar un pouco isto. Porque, claro, isto pasa así como dos polígonos, isto ven da época de Cacharro, en paz descanse. E realmente nós non faríamos nada, pero que non tiña que facer eran o señor que aprobou o convenio, que foi o señor Cacharro. O que sí vamos a facer, yo vou a decir eu, señor Núñez, vamos a pedir responsabilidades de habelas á Xunta de Galicia, precisamente por ter, caprichosamente, entendemos, ese edificio nunha situación bastante perigosa. E, dende logo, mentras non teñamos a seguridade xurídica nas posibles ou supostas irregularidades nas que ten incurrido a Xunta de Galicia por non ter descatalogado ese edificio, pois evidentemente non vamos a dar ningún paso.
O que si está claro que, bueno, pois, dende logo, como adoitamos facer, teremos que desfacer o desaguisado ou facer o que vostedes non fixeron. Moitas gracias. Muchas gracias. Non sei se quere repreguntar, señor Núñez. Ten a palabra. Bueno, como sempre, despois das disculpas de mal pagador, o que demandamos non é unha decisión sobre o conxunto do edificio, que iso, por suposto, que iría fora do alcance dunha pregunta, senón que o énfasis está en que é un edificio que supón un grave risco para a poboación e para toda a xente que circula, porque ten unha galería, como ustedes ben conocerán, que está a punto de caerse. E hai un risco evidente de que se lle caiga alguén encima, co cual sería bon tomar unha decisión de vallalo ou limitar o acceso por ali para que non haxa daños personales que todos lamentaríamos. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Núñez. Señor Rivera. Pois sí, que estou de acordo que hai que tomar algunha decisión, pero, como vostede dixo, pois ese edificio, mentres a Xunta tuvera catalogado, non se podía actuar. Caprichosa ou sorprendentemente o descatalogou a petición do Concello fai nada, non? Pero nesa labor de investigación, con isto xa remato a pregunta, para contextualizar un pouco esta resposta, me levou hasta as Nogais. E claro, eu vexo a vostede, fun ali a mirar como anda pedindo a residencia en BCRA, pois dixen, vou mirar a ver se ten residencia, non ten residencia, e despois vin este panorama ecosostenible en As Nogais, que é un cargador eléctrico, que me parece superinteresante esa posibilidade, e o que hai detrás, pois non se está catalogado, escatalogado, pero conforma unha fantástica paisaxe do entorno natural que se ve ao fondo. Así que eu, señor Núñez, creo que ten que mirar máis po que ten dentro e menos po que está de arredor. Moitas gracias. Moitas gracias aos dous, ao señor Núñez e ao señor Rivera. Pasamos á última pregunta, que esta formula don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Bueno, o nivel aquí non vai subindo, ni moito menos, nas intervencións do señor Rivera. Vaya por diante, cando plantexamos esta pregunta, que estou de acordo cando o presidente Tomé di que, efectivamente, este salón de plenos non é un circo. Vaya por diante eso. Vaya por diante de que, efectivamente, hai que guardar o respeto e a compostura de quen ven a visitar este salón de plenos. Por tanto, cando falemos do aforo da xente que ven a visitarnos aquí, evidentemente sempre nos estamos referindo a quen garde a compostura e a quen cumpla as normas de comportamento neste salón de plenos. Pero é unha cousa, e outra cousa é que se lle impida o acceso a este salón a cidadanía que ven simplemente a observar o que aquí debatimos e a ver as decisiones que aquí se toman. Por eso, dentro do Partido Popular, entendemos, ou non entendemos, mellor dito, esa estrategia de illamento que se está levando a cabo dende o 27 de febreiro neste salón de plenos, limitando a aforo, por certo, incumplindo ou non, tendo en conta os informes técnicos desta casa, que cifran en 110 persoas o aforo deste salón de plenos e rebaixouse a 26, nin entendemos por que se pechou no seu día con chave, literalmente, a entrada da Diputación impedindo acceso a ninguna persona, nin entendemos, como digo, ese pseudo-réxime que se quere instalar aquí de controlar quen entra, controlar a vestimenta ou controlar incluso quen opina en contra do presidente pedindo que se identifiquen os gardas de seguridade. Dito isto, co maior respeto e co máximo respeto e guardando todas as normas, non entendemos por que a xente non pode vir ao salón de plenos desta Diputación como viña antes do 27 de febreiro. Por eso preguntamos que motivo levou o presidente da Diputación a tomar a decisión de reducir o aforo a cuarta parte deste salón de plenos. Agardamos que non sexa por illarse ou por esconderse da xente, pero a realidade é que cada vez poden vir menos lucenses a observar estes salos de plenos e a ver o que aquí se fala e o que aquí se vota. Gracias, señora Mejide. Señor Rivera. A ver, eu creo que o nivel non sube, pero que as comidas pospleno, por a información que teño o Partido Popular, se están atragantando últimamente, tamén é verdade. A ver, pero vostede estuvo comigo no Parlamento de Galicia outro día, señora Mejide. Aquelo era unha feira? Non. Ordenadamente, hai que dar o nome, hai que inscribirse.
E, sinceramente, voulle dicir unha cousa, eu remítome aos informes que están xa no seu poder. Polo tanto, non é unha decisión do presidente, unha decisión baseada en informes técnicos favorables. Tamén lle digo unha cousa, eu, sinceramente, de perdedor a perdedor, eu creo que a vostede non lle interesa que a xente vexe os plenos. Moitas gracias. Quere preguntar, señora Mejide, sí? Sí, ves, porque sorprendeume con esa preocupación sobre as comidas pospleno. A verdade é que este diputado ten unhas inquietudes, cando menos, curiosas, unhas inquietudes, unha certa obsesión coas disculpas e outras inquietudes, a verdade, un pouco curiosas. Señor Rivera, de verdade, se todo o que ten que aportar á política e o día de hoxe, de verdade que é lamentable. O informe, o que fai alusión, como ben sabe, se quere paso yo, se vostede non o ten, polo menos é o que nos facilitaron, fala de 110 persoas de aforo. E vostedes puxeron un carteliño, se non me equivoco, está ali arriba posto, de 26 persoas. Por tanto, señor Rivera, seriedade, e lea os papéis, polo menos os que nos mandan, porque senón, do contrario que non sei que está facendo toda a xornada laboral pola que cobra desta Diputación. Moitas gracias. Señor Rivera. Pois eu volvo a dicir yo mesmo, señora Mejide, eu estou aquí moitas horas, vostede anda de bache en bache, pois, oi, cada un ten as súas prioridades nesta vida. Se sou que leva aportando ou quere aportar os próximos 4 anos á política, xa lle recomendo que cambie de pé, porque por aí vai mal. Polo tanto, hai informes técnicos que lle avalan esa situación, creo que é moi claro e moi meridiano, e ademais, pois, de todo eso, que saiba vostede que os plenos tamén se poden seguir a través das redes sociais ou de internet, o sea que non hai ningún problema. Cando se cubre o aforo, pois cuberto está. É así. Claro, no, o de atragantarse a comer, o digo porque a xente fala. Moitas gracias. Gracias. A ver, eu creo que xa lle contestou, señor, pero usted utiliza a veces expresións que debería empezar a controlarse un pouquiño, porque eso de pseudo réximen aquí practicas a claridade e a transparencia. E se non, vaya usted ao xulgado, sí, ten a obligación de ir ao xulgado e denunciar aquilo que non sea claro e transparente. Así que eso do pseudo réximen pode ser o que ocorre na televisión en Galicia que a televisión de Galicia, que venlles a ustedes a escoitar as súas historias, non lle vou a calificalas, porque vaya por Dios, e, sin embargo, as rodas de prensa que fai o goberno non ven. Por exemplo, venlle para criticar ustedes os presupostos antes de conocelos. E o día que expoñemos os presupostos en público non ven. Ou, a Monforte, cando presento obras contundentes, non ven, pero o día que deixaron un gatiño nun contenedor, foron a Monforte por un gatiño que estaba no contenedor. Iso é impresionante. Que noticia de telexornal. Ese é fantástico. Iso sí que é o pseudo régimen. Así que, por tanto, respeto un pouco a institución, que isto é unha institución democrática. Vostede ten a representación que ten, o PSOE ten a que ten, o BNG ten a que ten. Quen votaron os que estamos aquí? Pois a suma de todos os concellos da provincia de Lugo que foron os ciudadanos. Digo, un poquinho de respeto aos ciudadanos. Así que iso de pseudo régimen aplique usted a vostede mismo, para os demais non lle podemos consentir así a la ligera. E aquí non se lle impide o aforo a nadie, a entrada a nadie. Pero iso ten un aforo que está legislado. Hai unha legislación sobre aforos e sobre as persoas que entran por metro cuadrado, etc. Iso está legislado. Non o facemos nós. E pode haber un error no primeiro límite de aforo? Pois sí, porque vostede xa se comunicou. Vostede ten un informe técnico da Diputación onde se lle comunicou o aforo definitivo que os servicios técnicos chegaron á conclusión. Inicialmente puxeron ese número que vostede dice de 26 e creo recordar que unha vez comprobadas as medicións e feitos os cálculos pasaron a 41, que é o definitivo. Bien, pois ese é o aforo. E se aquí hai 41 personas, inda que viñan 10 máis, non van a poder entrar. E iso non é porque non se deixe entrar, é que o aforo está completo, como ocorre en outros sitios. E máis, aquí de momento non se está pedindo nin o carné de identidade, nin que soliciten con 2 días de antelación, como fan ustedes no Parlamento de Galicia. Oiga, un poquito de respeto, Iso de pseudo régimen, aplíquese vostede. Por que non entran todos que queren sin previo aviso ao Parlamento? É porque teñen que entrar aquí, porque dice usted, porque chama usted a BCRA e que veñan.
Hombre, mire, un poquito de por favor non nos queira marear. Mire, despois, ademais, vostede fixo un espectáculo. Porque vostede saliu do pleno e foi presionar, eso está documentado, foi presionar aos gardas de seguridade para que deixaran entrar e deixar pasar a xente. Cando non poden, porque teñen unhas instruccións que son as que son, e vostede non é quen manda para poder pasar esa xente. Non se preocupe, nin mandará, porque vai pasar o mismo co señor Castiñeira. Exactamente igual. Non se preocupe, xa teñen sustituto, xa lle digo. Eu recordo cando lle dicía a señora Elena Candia que había movimento de tropas, e mira se hubo movimento de tropas. Hubo movimento de tropas. Bien, pero vostede non está legitimado para facer o que fixo. E non contento con eso, chama usted a policía local, como se gobernara no Concello. E como se fora usted o teniente da policía local. Claro, en plan teniente. Oiga, policías, veñen aquí. Oiga, a policía local non ten competencia para acceder á Diputación de Lugo. En todo caso, podía ser a Policía Nacional ante un delito flagrante, pero non a policía local. Por tanto, señora Meijide, non queira dar leccións a usted, cando de verdad tendría moito que esconder e que calar. Así que, de verdad, eu xa lle contesto porque está contestado a pregunta polo señor Rivera, pero claro, dice vostede cousas de pseudo régimen que tendría que aplicarse a vostede e non aos demais. Moitas gracias, espero que o haya entendido e que tamén lle diga a estos ciudadanos que invitan a vir a cada pleno, xa lle dixen antes, isto é un punto e aparte. Isto é un punto e aparte. Xa miraremos de que, sí, é un punto e aparte, é un aviso, como dice vostede, é un aviso navegante, exacto, usted navegue que sabrá como avisamos. Porque o que non pode ser é que isto sea un deporte nacional, un deporte do PP, vir a reventar cada pleno cada mes. Eso non, porque eso vai a traer consecuencias. Xa yo digo, isto é serio. E se algún quere xogar ás guarderías, alá vostede. Alá vostede. Bueno, pois nada máis. Moitas gracias. Rematado o do día, levantamos a sesión. Avisado queda.